E já estamos a chegar a Moçambique, a minha terra. a terra da timbila. Esse instrumento fantástico. Nas nossas ondas estiveram timbila muzimba. E também na minha escola bailamos, cantamos e tocamos a timbila. cidade até ao mar. Por aqui ainda o silêncio reina. As bocas de fome não querem falar do pouco que difere o céu do mar. Um dia sairá da nossa mão num traço firme sem tremer. Uma linha justa de onde então o povo verá o sol nascer. Depois o horizonte
celebración, ponte nas ondas, fai maratón. É unha proposta tan bonita e colosal, construindo pontes Galiza, Portugal. Ponte nas ondas. Moi bons días, amigos e amigas. Eu son Carmen Conde e vou presentar a xornada radiovisual interescolar Ponte nas Ondas. Un saúdo para todos e todas os que estades acó, en Lugo, facendo radio en directo para celebrar connosco esta xornada radiovisual interescolar de Ponte nas Ondas. Un saúdo tamén para os que vos atopades nos outros 9 lugares da Eurorrexión, Galicia Norte de Portugal, onde tamén se está a desenvolver esta xornada radiovisual coa participación de máis de 80 escolas facendo radio en directo. Por último, un saúdo moi especial para toda a audiencia que está a seguir esta emisión dende as escolas, dende as súas casas e dende todo o mundo a través da web de Ponte nas Ondas. Lembramos que estaremos a transmitir esta xornada ao longo de toda a mañá na web en www.pontenasondas.org e www.escolanasondas.com e convidámosvos a quedar connosco e a desfrutar deste día de radio. E se queredes participar nesta celebración, podedes facelo. Podedes enviarnos as vosas mensaxes, parabéns, fotos ou vídeos ao enderezo web @escolanasondas.com ou no Instagram en @pontenasondas, en Facebook, X, etc. Será por vías para chegar á radio. Hoxe comezamos cunha nova xornada de comunicación entre as escolas de Galicia e Portugal, como xa vimos facendo dende hai 3 décadas. Xa vos digo agora que case ningunha das participantes naceran cando naceu Ponte nas Ondas. Isto é tremendo. No pasado ano celebramos o noso 30 aniversario e xusto cando estaba a rematar o ano do noso 30 aniversario chegaba dende Nova Delhi unha grande sorpresa. A UNESCO presentaba un piloto da nova plataforma das boas prácticas co patrimonio cultural inmaterial que será lanzada a finais deste ano en China. E cal foi a sorpresa? Que o exemplo elixido foi a experiencia de Ponte nas Ondas. E iso é o que hoxe queremos celebrar con todos e todas vós, coas escolas, coas familias e coa sociedade en xeral, que somos un exemplo para o mundo. E por iso, cando no mes de decembro a UNESCO presente a nova plataforma en Xiamen, na China, Ponte nas Ondas formará parte das mellores experiencias e das boas prácticas co patrimonio cultural inmaterial. Ponte nas Ondas é unha referencia para todo o mundo e o que hoxe estamos a facer acó é un exemplo desas boas prácticas coa educación, o patrimonio, a comunicación e as tecnoloxías. E para comezarmos xa coa programación desta xornada radiovisual interescolar, facemos un adianto do que imos facer hoxe dende acó. Hoxe estaremos co Instituto Ánxel Fole do Concello de Lugo, co CEIP Muimenta do Concello de Muimeta, co Instituto Gregorio Fernández do Concello de Sarria, co CEIP O Salvador Pastoriza do Concello da Pastoriza, co CEIP Velorio do Campo do Concello de Castro de Rei, co CPI de Baralla do Concello de Baralla, co CPI Ramón Piñeiro do Concello de Láncara, co CPI Virxe do Monte do Concello de Cospeito, co CEIP Sagrado Corazón do Concello de Lugo e,
por último, co Instituto Perdouro do Concello de Burela. E tamén faremos, como non podía ser doutro xeito, unha homenaxe a Begoña Caamaño, a escritora e xornalista radiofónica das letras galegas deste ano. Begoña Caamaño é unha referente para a radio e tamén para Ponte nas Ondas. Ela estará tamén presente nas nosas ondas. E xa para comezar, pídovos que berredes conmigo. Eu digo viva Ponte e vos dicides? Vale, vamos probar. Viva Ponte? Viva Ponte? Viva Ponte? Agora estamos listos. Falta algo de pila aínda, pero iremos collendo ao longo da mañá para recibir a primeira escola de hoxe que vai realizar o seu programa de radio e o Instituto Ángel Fole. Imos recibilas neste caso cunha grandísima ovación. Un aplauso. Ola, moi boas a todas e todos. Benvidas e benvidos ao programa de radio do IES Ángel Fole de Lugo dentro do proxecto Ponte nas Ondas. Un espazo onde a cultura, a lingua e as tradicións viaxan polas ondas. Hoxe imos facer unha viaxe moi especial pola cultura galega, pola palabra e pola improvisación. Porque Galicia é unha terra onde a palabra non só se escribe, tamén se canta, se improvisa e se comparte. Na cultura galega, a tradición oral ten unha importancia enorme. Durante séculos, historias, cancións e saberes transmitíronse de xeración en xeración a través da voz. E dentro desta tradición atopamos unha forma moi especial de expresión, a regueifa. A regueifa é unha especie de batalla de palabras improvisadas, onde as persoas crean versos no momento, moitas veces con humor, retranca e moita creatividade. É un xogo, pero tamén é arte. É unha maneira de pensar rápido, de expresar ideas e de manter viva a lingua galega. Porque cada regueifa é única, nace no momento e queda na memoria. Falábamos antes da regueifa como unha forma de arte oral, algo que nace da voz e do momento. E se o pensamos ben, hai outro lugar onde tamén van da voz, a radio. A radio é tamén palabra viva, non se ve, pero imagínase, non se toca, pero séntese. Igual que a regueifa, a radio precisa da emoción, da rapidez e da capacidade de conectar coas persoas que escoitan. E por iso hoxe queremos lembrar unha muller que fixo da palabra o seu instrumento, Begoña Caamaño. Ela foi unha gran profesional da radio, unha voz comprometida coa lingua galega e coa cultura. Durante anos levou historias, reflexións, emocións ás casas de moitas persoas, sempre a través das ondas. De algún xeito, ela tamén decía palabras no aire, igual que fan as persoas que regueifan. Porque tanto na radio como na regueifa hai algo en común, a palabra dita no momento xusto. Unha palabra que non só comunica, senón que crea, que emociona e que permanece na memoria. E hoxe temos a sorte de contar con unha voz nova, unha voz que continúa esa tradición de xogar coa lingua e mantela viva. Unha voz que, como na radio, vai chegar a vos a través das ondas. Benvida, Xiana. Estás preparada? Por suposto. Cal é a túa relación co mundo tradicional? Aos 3 anos comecei a tocar a pandeireta como cantareira e tamén me iniciei no baile entre a de escola. Despois tamén aprendín a tocar a gaita en Orbazai. Actualmente non asisto a clases, pero procuro acudir a diversas actividades como as foliadas, cantos de reis, cantos de taberna e incluso obradoiros de regueifa. Como coñeciches entón a regueifa? A regueifa como tal coñecina o ano pasado no Festival de Pardiñas, pero xa estivera en contacto coa improvisación en Euskal Herria cos Bercholaris. É difícil improvisar? Para mí sí, pero é increíble como as persoas que o fan de maneira profesional sailles de forma innata e case instantánea. Tes algún referente na regueifa? Sí, por exemplo, Lupe Branco, Sechu Sende e a miña compañeira e amiga Tegra Romeo Veiga. Que é o que máis che gusta da regueifa? O que máis me gusta é o debate que se crea nas controversias, xa que saca o mellor da retranca galega. Atraveste entón con unha regueifa sobre a radio? Home,
Na radio van as palabras voando sen se vere, igual que fan as regueifas cando as deixas correre. Estamos chegando ao final do noso programa. Pero antes, imos despedirnos como mellor sabemos, cunha última regueifa. Vou a dar a despedida cas ondas polo camiño, levando a fala galega ben guardada no cariño. Porque Galicia é iso. Unha terra de palabras. Faladas, cantadas. E tamén emitidas polas ondas. Por favor, un aplauso para elas. Bravas. En só 5 minutos a coas compañeiras do Ángel Fole relacionaron maravillosamente a oralidade, a transmisión xeración tras xeración, a regueifa, a Begoña Camaño nas ondas e na radio, o seu carácter subversivo, os referentes, unha nova voz como a de Xana, houbo entrevista e todo, ou sexa, foi un programa rápido pero completísimo. Estamos encantados, non? Imos agora presentar o seguinte centro. Imos entón, que xa estades preparados, non? Home, claro, esa é a actitude ante a vida, home, claro. Imos presentar o CEIP de Muimenta. Un aplauso enorme para eles e para elas, por favor.
de filloeiras da nosa vila, Ana e Dosinda. Imos coñecelas un pouco mellor e descubrir os seus segredos. Cando empezaron, como aprenderon a facer fillós e que é o que máis lles gusta deste oficio. Este programa non só nace para poñer en valor as filloeiras, senón tamén a figura da muller traballadora no pasado 8 de marzo. Por iso queremos coñecer tamén as súas impresións sobre este tema. Quedade connosco que comeza a entrevista. Moitas grazas por vir candanos e compartir estes momentos tan especiais. Imos comezar con algunhas preguntas para coñecervos mellor. Comezamos. Podedes dicirnos de onde sodes e cantos anos tedes? Bueno, pois mira, somos do Ayuntamiento de Castro de Rei da parroquia de Bazar, que linda con Moimenta. Teño 75 anos e é o que che podo dicir. Eu son tamén de Bazar, teño 72 anos. Nada máis. Imagino que non sempre vos dedicasteis a facer fillós e saír en anuncios, así que nos gustaría saber a que vos dedicades ou dedicastedes antes de aparecer neles. Pois mira, eu fui modista. Dediqueime a coser, a facer arreglos, a facer roupa e despois os labores da casa. E despois a facer fillogas tamén, cando tiña tempo e se me apetecía. A ver, eu estuve nun taller de calceta, de facer jerseis, chaquetas e esas cousas. Despois estuve nun restaurante, na cociña, estuve en 12 anos. Despois dediqueime tamén a facer fillogas tamén e aos labores da casa. Agora que xa vos coñecemos un pouco mellor, imos saber como comezastedes a facer filloas. Pois mira, Cantos anos vos ensinaron a facer fillós? pois mira, eu enseñaronme a facer xa de moi nena. O mellor, pois tiña 14, 15, 16 anos, non me acordo xa. Pero enseñoume miña nai e miña abuela. Eu igual, máis ou menos a esa edad. Tamén me enseñou miña mãe, miña abuela. E gustábame moito facelas e entonces por eso aprendín rápido. Que vos animou a formar parte da festa da filloa? Pois colaborar coa asociación. Pois igual colaborar, axudar no que se pode e nada máis. Cantos anos levades formando parte desta festa? Eu 32 ou 33 anos. Todos os anos, sin fallar ningún. Pois eu igual, levo os mesmos anos. Solo fallei un ano. Hai algunha edición que lembres con especial cariño? Pois eu lembras todas con igual cariño. Todas son geniales, pásase moi ben. Botamos ali todo o día facendo filloas, pero non terminamos cansadas, porque as facemos con cariño e gustanos estar ali. Xa sabemos como empezastes. Agora, imos ao importante, as filloas e os seus segredos. Que é o que máis vos gusta de facer filloas? Pois case non che podería dicir, porque a min gustame todo. A min gustame facer as fillogas, gustame que as coman. Non che podo dicir máis nada deso, porque secreto non teñen ningún. A min tamén me gusta moito facelas, e sobre todo o día da filloa, que ves moita xente, ves xente que ao mellor non ves en todo o ano, pois ali vémola, e gustanos estar ali. E cal sería o segredo dunha boa filloa? Facela con moito cariño. É o segredo máis importante.
Gustavo seguir facendo filloas ou algunha vez vos cansastes? No, eu non me cansaría nunca de facer filloas, porque boto todo o día facendo e non me cansa. Eu igual. Estamos encantadas. Cal foi o día que máis filloas fixestes? Lembrades cantas eran máis ou menos? Ui, nunca as contei, entón non che podo dicir. Facer moitas. Se ao mellor botamos 8 ou 9 horas facendo filloas, calcula que se poden facer sobre 30 filloas a hora, cada plancha, pois máis ou menos podes calcular. Agora imos falar da vosa experiencia cos aceites Abril. Eso xa é complicado. Cando vos coñecestes? Pois mira, conocémonos desde sempre porque somos irmás. Como vos sentistes cando vos pediron formar parte desta experiencia? Podedes falardes un pouquiño dela? Pois moi contentes por podervos axudar e poder colaborar con vosotros. Cando fomos facer a experiencia de aceites Abril, nos precisamente naquel momento non nos dixeron que era para facer a propaganda que fixeron despois. Pero bueno, non importa, fixémola e estamos contentas por habela feito. Repetiría desa experiencia? Sí. Sí, sin problema. Agora imos falar das vosas visitas e experiencias nos colexios. Que é o que máis vos gusta de vir aos colexios a facer filloas? A ver, o que máis nos gusta é que os nenos quedeis contentos e que vos gusten as filloas. E polos nenos faríamos calquera cousa que fixera falta. Que hai que axudar sempre aos nenos para que collan ánimo e aprendáis a facelas vosotros tamén. Tedes netas ou netos? Que din deles das vosas filloas? Pois mira, eu só teño un neto, pero gustenlle moito. E sobre todo con nocilla, encántanlle. Eu teño dous e a calquera deles lles encantan as filloas. De feito que moitas veces digo, que queréis para merendar? E dicen filloas. Que lle diría desas novas xeracións sobre participar na festa da filloa? Que é moi importante que aprendan a facelas e que participen. Pois igual que aprendáis a facer as filloas, que participéis na medida das vosas posibilidades, e que ánimo, que eso non se pode perder. Imos achegándonos ao final, pero antes diso queremos facervos unhas preguntas un pouco máis persoais sobre a vosa vida, soños e a vosa percepción sobre a figura da muller na sociedade. Como lembrades a época de cando iades á escola? Ui, eso xa queda moi longe, pero lembro con moita alegría e con moita añoranza tamén, porque foron tempos moi distintos aos vosos. Gustaríavos volver á época na que erades nenas? Por qué? Pois mira, casi non che podería dicir. Eu pasei no ben durante a miña nenez, durante a juventud e despois tamén, entonces, pois non me... será mi igual. Eu direi o mismo. Tampouco me importaría volver, porque pasar non o pasei mal, pero bueno, tampouco igual, máis ou menos. Que queríades ser de pequenas? Pois mira, eu casi non che podería dicir, porque eu sería o que fun, porque sempre me gustou. Cando era nena non tiña muñecas, porque non as tiña, pero, sin embargo, eu xa lles facía vestidos ás muñecas, sin telas. Eu se tiña unha muñeca era nunha espiga de maíz, e trenzáballe o pelo da espiga, eu facíalle unha trenza, porque non podíamos ter muñecas de outra maneira. Se poiderades volver atrás no tempo, dedicaríadesvos a outra cousa? Non. Non, posiblemente non. Eu faría o mismo.
Gustaríavos sair nunha película preparando fillos. Como imaginades? Ui, eso sería moi difícil de imaginar, porque a nosa imaginación agora xa non dá pa tanto. Pero se tuvera que ser, se tuveramos que facelo, pois eu atreveríame a facelo, non sería un problema. Nesta parte final do noso programa queremos dedicar unhas preguntas relacionadas co 8M, Día da Muller, para saber a vosa opinión e percepción sobre este tema. Hai moitas actividades e traballos que as mulleres fan na casa ou nos cuidados das persoas que as rodean, como se non existisen. Que opinades vos disto? Eu non sei que contestarche a iso, porque, a ver, as mulleres, como calquera persona, pero na casa somos moi importantes, porque facemos moitas labores, moitas cousas, atendemos a moitas cousas. Entonces, pois igual, porque mira, tens que atender a familia, a facer a comida, a facerle a limpiar, a facer todo, e entonces, pois non sei, que che dicir. Hai que considerarse moi importantes. Pensades que é necesario avanzar nun maior recoñecemento de todos os traballos que fan as mulleres? Por supuesto. Sí. Por supuesto. Credes que a escola pode contribuir a que os nenos e nenas como a nós construamos un mundo máis xusto, libre de machismo? Sí, sí. Sí. Cal sería o desexo para as vosas fillas, netas ou para as nenas da vosa vila? Pois que se afronten na vida cos retos que se propoñan. Quero decir, que consigan todo aquilo que se propoñan, que hai que luchar para conseguir, pero se se lucha, consíguese. Sí. Chegamos ao final do noso programa de hoxe. Moitísimas grazas ás filloeiras por vir onda nós e compartir con nós as vosas historias. Moitas gracias a vosotros. Gracias. Por contar con a nosa axuda. Nosotros estaremos sempre dispostas a axudarvos en todo o que poidamos. E ánimo, que sodes moi jóvenes e hai que luchar a vida, hai que tirar para diante, hai que decir, nos podemos. Isto foi todo na nosa aportación a esta edición de Radio Ponte nas Ondas 2026. Grazas por escoitar e ata o próximo programa. Moi emocionante, acaba de ser este encontro interxeracional, esta entrevista. Ana Dosinda, gracísimas por vir, grazas a todos a todas as entrevistadoras. Un aplauso, por favor, para o CEIP Muimenta. Podedes sair do escenario. Isto de trenzar a espiga de maíz contábamo miña nai, porque efectivamente non podía haber outras bonecas. Estas mulleres que tanto traballastes, grazas por vir, por preservar a vosa memoria, por contarnos a vosa historia, e grazas á xente máis nova por escoitala e compartila con todos e con todas nós. Que importante. Entón, por que lugar da sala están as persoas do Instituto Gregorio Fernández do Concello de Sarria? Onde estades? ¡Ah! Estupendo, estades preparadas, preparados? Sí, a tope. Pois un aplauso para elas, por favor.
historias que se escriben en mayúsculas e outras que quedan nas marxes, dobradas como fotografías esquecidas nun queixón. E este programa nace desas imaxes que nunca foron protagonistas, desas caras que non saen nos libros, deses nomes que non quedaron rexistrados. Porque toda memoria ten ocos, e neses ocos habitan voces que non chegaron a ser escoitadas. Isto é o que non ten voz. Benvidos a un novo programa de Radio Bolboreta, a radio escolar do IES Gregorio Fernández e da Biblioteca Fiz Vergara Vilariño. Hoxe é un programa moi especial para a nosa radio, porque nos atopamos acompañadas de persoas de outros centros educativos que tamén aman a radio tanto como a nós. Estamos todos xuntos no vello cárcere de Lugo, convidados polo proxecto Ponte nas Ondas, ao que agradecemos moito o convite. E o de hoxe será un programa no que se van ir entrelazando voces, lembranzas e reflexións arredor dunha figura fundamental da cultura galega, Begoña Camaño. Verdade, Silvia? De feito, imos comezar compartindo unha pequena peza sonora que elaboramos no noso centro educativo e que reflexiona sobre a importancia que Begoña ten para todas nós. Leva como acompañamento a canción Matriarcas, de Guadi Galego, que a propia artista adicou a Begoña Camaño. Adiante. Comezan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron da morte do intelecto, de insectos que os picaron, de turbias lendas vellas que non queren. As historias son poliédricas, corais, plurais, complexas, incluíntes, porque as historias se mesturan e entrelazan na narración onde non hai unha verdade única e absoluta, e porque as historias non precisan ser reais para ser en verdade. Esta é a voz de Begoña Camaño, unha muller que nunca aceptou o silencio. No estudio da Radio Galega falaba do mundo con paixón e valentía. As súas palabras, igual que as ondas do mar que inspiraban a Circe, seguen viaxando de corazón en corazón. Hoxe o noso podcast é tamén unha homenaxe ás voces que non se calan, as mulleres que fan da palabra un acto de xustiza. Adicamos o Día das Letras Galegas a figura e a obra de Begoña Camaño, voz da radio. Begoña ofreceunos un discurso memorable sobre literatura, feminismo, educación e vida. A xornalista e escritora Begoña Camaño condensa a forza dos mitos e o valor das heroínas do cotiá. Para min, que calquera idioma morra teria que ser un drama universal, non? Como é que desaparece unha planta ou deixe de existir unha especie de mariposas en concreto, non? O sea, un idioma é moito máis que un idioma, é unha forma de narrar o universo. Escribir é unha forma de respirar cando o mundo quere quitarnos o aire. Con Begoña Camaño imos ter unha figura con as obras que nos permiten achegarnos á ficción e ao xornalismo desde outras posicións e lecturas. Botámola a faltar en todas as causas xustas que seguiron a precisar de voces que se rebelan contra o capitalismo, contra a violencia, contra o patriarcado, contra a censura, porque detestabas a impunidade, porque repudiabas o abuso de poder. Non me calarán nunca, porque a palabra é máis teimuda ca o medo. Din as súas amigas. Era unha muller rabuda que nunca decía que non a sair á rúa para reivindicar o que era xusto.
Unha nena prodixio, sabía a letra de todas as cancións, pero sobre todo era unha amiga verdadeira, xenerosa, unha muller intensa, cunha forza arrebatadora. Para nós era moi importante compartir con todos vós este traballo que fixemos moitos alumnos que hoxe non poden estar aquí sobre a figura de Begoña Camaño, e é que, como acabamos de escoitar, falar de Begoña Camaño é falar dunha traxectoria completa, comprometida. Foi xornalista, traballou durante anos na radio, especialmente na Radio Galega, pero tamén foi escritora, autora de novelas e, sobre todo, foi unha activista incansable, verdad, Alessandra? E algo que nos parece especialmente interesante é que toda esa actividade, o xornalismo, a escrita, o activismo, non eran cousas separadas, senón que formaban parte dunha mesma maneira de entender o mundo. Begoña Camaño utilizaba a palabra tanto falada como escrita, para cuestionar, para denunciar, pero tamén para construir novas formas de pensar e de mirar a realidade. Sen embargo, hoxe, Silvia, Alessandra máis eu, queríamos convidarvos tamén a facer unha pequena viaxe no tempo. Unha viaxe feita a través de imaxes, de recordos e de historias que, aínda que pertencen ao pasado, seguen moi presentes na nosa identidade. Porque desde o noso centro estamos a participar no certame Imaxes do Patrimonio, unha iniciativa organizada tamén polo proxecto Ponte nas Ondas e que nos está permitindo mirar cara atrás para entender mellor quen somos. No noso centro xa temos reunidas máis de 20 imaxes, todas elas anteriores a 1970, cargadas de memoria familiar e colectiva. E o máis interesante é que cada unha desas imaxes abre moitas preguntas. Agora mesmo estamos intentando ir máis alá do que vemos. Preguntámonos quen eran esas persoas, como vivían, que historias hai detrás de cada escena. E estamos descubrindo que mirar unha fotografía é tamén unha forma de investigar. Non só observamos, imaginamos, interpretamos, conectamos co pasado. E vos estaredes preguntándovos, que ten que ver unha cousa con outra? Pois mirade, que hai algo que nos parece especialmente interesante de poñer en relación a figura de Begoña Camaño co traballo este que estamos a facer coas fotografías antigas. Porque, inda que poidan parecer cousas ou linguaxes moi distintas, no fondo, se vos parades a pensar, comparten unha mesma pregunta. E a pregunta é, quen nos está contando a historia realmente? E aí é onde aparece a conexión con Begoña Camaño. Ela dedicou boa parte do seu traballo a cuestionar os relatos establecidos, a dar voz a quen non a tiña, a poñer no centro historias que durante moito tempo quedaron á marxe. Por iso, cando nos observamos estas imaxes hoxe, non solamente estamos facendo un traballo de memoria, estamos tamén reinterpretando ese pasado dende unha mirada actual, preguntándonos que historias faltan, que voces non se escoitan, que realidades quedaron invisibilizadas. En ese sentido, este proxecto estáse convertendo en algo máis que nunha recuperación de fotos, convértese nun exercicio crítico, nun intento de ler o pasado, pero con novos ollos. Como facía Begoña Camaño coa literatura. Como intentamos facer nós agora coa imaxe. Hoxe temos connosco a profesora e investigadora Alba Díaz Geada, especialista en Historia Contemporánea, que nos vai explicar por que, para o ámbito da historia, de feito, son tan valiosas estas fotografías familiares que se atopan nas casas. Ola, Alba, moitas grazas por estar aquí con nós. Ola, moitas grazas a vos. Contanos, por que estas fotos familiares poden ser tan importantes para a investigación en historia? Pois é que dixéstelo moi ben, porque cando falaba desde ir máis alá do que vemos, esa é a clave, non? Penso eu. As fotografías familiares, especialmente, son moi importantes para unha forma de contar a historia, porque, como tamén acabades de dicir, hai moitas formas posibles de contala, non? Seguramente nos resulte familiar unha forma que nos fala da historia que fixeron os grandes personaxes, os grandes monarcas, os grandes militares, e igual nos ven á cabeza algún cadro enorme que representa unha familia de infantes e infantas, e reis e raíñas,
pero as imaxes coas que estades traballando son outro tipo de comunidades, non? Son os que representan as clases traballadoras, as clases populares, os traballos de cada día, as loitas por sair adiante cada día, levannos, son unha ferramenta moi importante para facer a historia desde abaixo, para facer a historia que non a fan os grandes personaxes, senón que fan os povos, as comunidades, coas súas loitas diarias. Entón, a fotografía é unha ventá que nos permite, ademais, ver, poñer cara, poñer nome, como vos decíades, a todas esas maiorías, facer, construir a historia desde abaixo. E, por un lado, podemos fixarnos no que vemos, como vestían, como calzaban, como era o espazo naquel momento, que se labraba, como eran os traballos en común, como eran as casas, os materiais, se eran momentos cotiás, se eran días de festa, cal era a diferenza, que nos dice eso das diferencias que había entre unhas persoas e outras, quen estaba na taberna, quen non estaba, quen estaba nos traballos, quen faltaba, que posturas tiñan, que expresións manifestaban. Pero despois seguimos máis alá do que vemos, tamén lle podemos facer falar a esa fonte que en principio non ten palabras, non? Onde se tomou esa fotografía, quen a tomou, como se relacionaba esa persoa que tomou a fotografía coas persoas fotografiadas, por que era importante esa fotografía ou non o era, viaxou quizáis esa fotografía nunha carta e atravesou o océano para contarlle a unha persoa da familia emigrada na Argentina ou en Cuba, pois que nacera unha nova persoa ou que houbera un casamento ou quedou guardadiña nun peto cerca do corazón porque era unha persoa importante pero non se podía falar dela. Hai un montón de información que se miramos con ollos críticos, preguntándolle diferentes cousas da fotografía nos pode ensinar. En ese sentido, xustamente, de empregar a fotografía familiar como unha fonte con esa ollada crítica que vos tamén sinalastes, pareceme moi bonito, moi ben pensado o proxecto no que participastes, porque vos non quedades nalgo importante, que é buscar as fotografías, recuperalas, seleccionalas, senón que ademais informades, vos falades coas persoas para que poidamos poñer nomes e contexto a esas fotos familiares e entendelas mellor, e aí xa hai como un contraste de fontes, non? Temos a fonte visual, pero tamén a fonte oral, a información que nos dan as persoas que temos arredor. É unha relación moi importante porque a fotografía funciona como activador da memoria, axúdanos a recordar cousas que tiñamos esquecidas, e a vez a fonte oral, a conversa, permítanos entender moito mellor a fotografía e facer ese exercicio de contraste. E logo, sumar o que significa para vós é unha moi boa maneira de entender os distintos significados que ten un mesmo elemento, e entender que isto é un proxecto que vai do individual ao colectivo, tamén me parece moi clave desta proposta. Pois nese proceso estamos, porque precisamente agora estamos, pois efectivamente, coa escrita desos textos, verdad? Alexandra, Silvia, e preguntándolle aos nosos maiores e a xente da casa un pouco que nos relate que hai aí, non? Que máis hai ali a parte do que se ve. Moitísimas gracias por estar hoxe con nós, Alba, quédate aquí con nós e con todos os centros educativos que hoxe están no vello cárcere. Por certo, non sei se sabedes que este edificio no que estamos está vivindo estas semanas un momento moi especial. Sabedes por qué? Nós sabemos que estiveches informándote moi ben, Silvia. Contanos máis, anda, contanos. Pois resulta que no próximo mes de maio o Goberno Estatal comezará o procedemento para declarar o vello cárcere de Lugo como espazo de memoria democrática. Este espazo actuou como cárcere durante a represión política da Guerra Civil e a prosguerra, sabedes? Seguro que Alba nos pode contar un pouco máis sobre isto. E tamén sobre o importante que é que hoxe en día poida estar convertido nalgo moi distinto. Pois sí, pareceme ademais moi atinado facer unha relación entre este espazo e
o proxecto da fotografía, porque todas esas persoas que son a nosa xente, que víamos traballando no día de romería, indo á feira ou estando na escola, esas mesmas persoas, esas mesmas clases populares, esa mesma xente que nós somos, estivo tamén aquí apresada, encerrada en lugares de encerramento como o vello cárcere, por ter ideas políticas de xustiza social, de igualdade, dun mundo que fose igual para todos, nun contexto no que pensar iso pois implicaba o encerramento, a represión, a veces a morte. Esas casas que vemos nas fotografías tamén moitas veces gardaron e protexeron a persoas que tiveron que escapar justamente para non ser apresadas. Entón, estar neste espazo, acordarnos do que foi e que hoxe sexa un lugar para recordar aquilo que se sufriu durante tanto tempo, tamén a importancia das persoas que loitaron polos dereitos de todos é moi importante, máis particularmente hoxe en día, no que seguir loitando polos dereitos de todos é fundamental. Pois moi importante o que está dicindo tamén agora Alba. Nós temos que ir rematando o programa. Imos, para rematar, contarlle, se vos parece, algúns exemplos das fotografías cos que estamos traballando, tamén para que quen nos está escoitando se imagine como son esas fotos. Porque estaredes de acordo comigo que un dos aspectos máis bonitos do proxecto é que estamos descubrindo fotografías moi distintas entre sí, verdad? Hai fotografías de romerías, cheas de xente, de movimento, de celebración. Outras mostranos momentos de descanso no medio do traballo do campo, pequenos instantes que falan dunha vida dura, pero tamén compartida. A min chamaronme moito a atención as fotografías de casamentos. Parécenme moi emocionantes polos xestos, pola importancia do momento. E tamén hai imaxes moi curiosas, como esa na que varios homes vestidos con traxe fan muecas. Paréceme moi divertida, porque rompe coa idea de que antes todo era serio. Pero tamén atopamos escenas da vida cotiá, como casas labregas onde as mulleres tiñan un papel fundamental. Ou a presenza do coche familiar, que naquela época era todo un símbolo de progreso. E os traballos tradicionais, como o tratamento da la das ovellas ou a malla, que nos axudan a entender como era a economía e a vida diaria. A min gustoume especialmente a foto da taberna Ultramarinos, porque se ve moi ben como era un lugar de encontro, non só de compra. E este proxecto que estamos facendo conecta directamente coa exposición que puxemos no Instituto a principios de curso, acordadesvos, a de imaxes do patrimonio, que eu creo que foi moi importante para nós, porque nos gustou moito e fíxonos ver o valor que poden ter esas imaxes. De feito, Silvia, eu creo que sen esas exposicións igual non estaríamos agora facendo isto. Totalmente. Foi como punto de partida. E tamén coñecer a figura de Begoña Camaño. Axúdanos a darnos conta de como hai relatos que condicionan moito a nosa maneira de entender o mundo. Por iso é importante, como dicíamos, entender que hai moitos xeitos de achegarnos ao noso pasado e á nosa memoria. Que non sexa só mirar, senón tamén ler, pensar e sentir. E por outra banda estamos a preparar algo que nos fai moita ilusión, porque queremos organizar unha exposición no vindeiro curso académico no Instituto aberta á participación de toda a comunidade educativa. A idea é que toda a comunidade pode atraer as súas fotografías antigas e compartir as súas historias. Porque estamos seguras de que aínda hai moita memoria guardada nas casas, esperando ser contada. Porque a memoria, ao final, é algo que compartimos e os relatos, como nos decía Alba, poden escribirse de moitas maneiras. Eu creo que se estivera aquí Begoña Camaño, seguro que estaba de acordo con nós, verdade? Que vos parece? Sí. E para rematar, queremos enviar unha felicitación moi especial ao proxecto Ponte nas Ondas, por facer posible iniciativas como imaxes do patrimonio. Por darnos a oportunidade de participar, aprender e crear. E tamén a Alba Díaz Geada, por acompañarnos no programa e ensinarnos tantas cousas. Moitas gracias, foi moi bonito estar nun programa de radio en directo. Gracias tamén, por suposto, e sempre á figura de Begoña Camaño. Gracias por ensinarnos, Begoña, a importancia de abrir espazos para esas outras voces. Porque a memoria tamén se construí así,
dando lugar ao que nunca tivo. Isto foi o que non ten voz. Parabéns e moitas grazas. Que fermoso traballo, rapazas, parabéns. Que importante é isto de afondar na memoria das fotografías anónimas, isto de o persoal e político un pouco para coñecer toda a historia que hai detrás. Que importante traballo, parabéns por el. Agora, rapazas e rapaces, chega un momento importantísimo. Porque hoxe temos ao longo da mañá en Ponte nas Ondas dúas propostas musicais nadas en Lugo que a min persoalmente resultanme moi emocionantes polas artistas os artistas que hai tras delas, mas tamén polo seu tremendo proceso de investigación. A que vos vou presentar a continuación trae o diálogo entre a tradición portuguesa do fado e outras sonoridades atlánticas, conectando coa cantiga galega e coa música brasileira. Con todas e todos vos, Iria Estévez e Gonzo Piña cos seus Camiños do Fado. Deámoslles a benvida, un forte aplauso. Hola, que tal estades? Bueno, parabéns a todos os centros que participades e a todos os proxectos que se están presentando. Eu estou disfrutando un montón e espero que a nosa actuación pois aporte un graniño máis de area a este fermoso camiño que estades percorrendo. Así que, falando de camiños, vamos a camiñar un pouquiño, vamos a baixar ata Portugal para saudar aos nosos veciños, compañeiros e compañeiras con este fado que moito se cantou ao longo do tempo e que eu sei que moita xente en Galicia tamén o coñece e tamén o canta. Trátase de Casa Portuguesa. Numa casa portuguesa fica bem, pão e vinho sobre a mesa. Quando a porta humildemente bate alguém, senta-se à mesa com a gente. Fica bem nesta franqueza, fica bem que o povo nunca desmente. A alegria da pobreza está nesta grande riqueza de dar e ficar contente. Quatro paredes caiadas, cheirinho alecrim, cacho de vestoeira das duas rosas num jardim. São José de azulejo baixo o sol da primavera. Uma promessa de beijos. Eu os quero uns beixiños por aquí. Eu mando vos a vos e vos dadesme a min. A ver un beixiño. Oh, que lindo. Dois braços à minha espera. É uma casa portuguesa, com certeza. E com certeza é uma casa portuguesa.
conforto pobrezinho do meu lar, a fartura de carinho, a cortina da janela e o luar, mais o sol que bate nela. Basta pouco pouquinho para alegrar uma existência singela. Só amor, pão e vinho e um caldo verde verdinho a fumegar na tigela. 4 paredes caiadas, um cheirinho alecrim, um cacho de vez doiradas, 2 rojas num jardim, uns anjos sede azulejo, baixo o sol da primavera. Beijinhos. 2 braços à minha espera. É uma casa portuguesa, com certeza. E com certeza é uma casa portuguesa. É uma casa portuguesa, com certeza. E com certeza é uma casa portuguesa. Muito obrigada. E entón, xa que aproveitando a viaxe, baixamos un poquinho máis. Estábamos aquí no norte e vamos a baixar ata Lisboa. Gústame moito este fado que se chama María Lisboa, porque precisamente fala desta cidade como se fose unha muller con ese nome tan bonito. Vamos lá, María Lisboa. De gata da canastra caravela, no coração a fregata, na canastra a caravela, no coração a fregata, em vez de curvos no chaile, gaivotas vêm empossar. Quando o vento leva baile, baila no baile com mar. Quando o vento leva baile, baila no baile com mar. É de conchas o vestido, tem algas na cabeleira e nas veias um latido do motor de uma treineira. E nas veias um latido do motor de uma treineira. Vem de sonho e merecia tempestade já pergoa. Seu nome próprio Maria, seu apelido Lisboa. Seu nome próprio Maria, seu apelido Lisboa. Precisa de palmas. Muito bem, obrigada. Vem
era o nome? María, María. Como era? María. A ver, como di? María, seu apelido Lisboa. Muito obrigada, obrigada. E agora desfacemos camiño e aparecemos aquí, ¡pum!, de novo en Galicia. Esta cantiga creo que non precisa presentación. Ímola cantar e convidámosvos a que cantedes con noso retrouso, vale? Estade atentos e atentas. Non damos pistas, nada máis comenzamos a cantar e vos unides no retrouso. Vale? Vamos alá.
E agora eu vou a coller unhas cousiñas que teño por aquí para cantar a seguinte cantiga, que aí sí que vos pido que cantedes comigo Retrouso, porque está seguro que a coñecedes. É unha cantiga que cantamos en Brasil, en Portugal, en Galicia, cada un ao seu xeito, pero iso é bonito tamén, non? Estas cantigas, estas músicas de ida e volta, e que nas nosas terras pois se fan tan máxicas, non? A través da lingua e da nosa cultura. Nada, pasade tranquilos, pasade tranquilos, nos esperamos, nos acomodamos. Entón, nada, ide pasando. Eu, mentres tanto, vou practicando con vos o retrouso. Sabedes esta que di? Vai tú, vai ela, vai tú pra casa dela, vai tú, vai ela, vai tú pra casa dela. Comigo, vai! Vai tú, vai ela, vai tú pra casa dela, vai tú, ela, vai tú pra casa dela. Vale, pois no momento do retrouso, cantades con nós, vale? Sí? Veña, moitas gracias. Nada, aquí están acomodándose outro cole. Agardamos a que se acomoden, ven. E que son un mogollón, De onde virán estes rapaces? Despois de Castro Ribeiras de Lea, hai algún por aquí? E os de ali arriba? Os que acaban de chegar? Tamén, pois moi benvidos, moi benvidas. E comezamos entón con este Verde Gallo. Deume o ton, porque senón... Hei de cantar estes ollos, porque son o verde gallo. Non quero que de noite digas que eu non sou teu namorado. As penas do verde gallo son verdes e amarelas. Non me toques e non caio, non me rompan as canelas. O do verde gallo de ras, tras, tras. Quero meu amor, quero meu rapaz. O do verde gallo de rus, trus, trus. Quero meu amor.
No que comentaba que se me viña polo iniar as palmas. Hai tantos nenos aquí, tantas nenas, e se me meten polo iniar. Gracias. E non quería eu cortarlles o ímpetu que tiñan, a forza, así que gracias. Bueno, e para despedirnos neste momento vamos a, facerlle un guiño aí ao Brasil, por que non? E cantar unha cantiga de mariñeiros que nós tamén temos tanta relación, non? Toda este balcón atlántico que temos neste lado do Atlántico, pois facer un guiño tamén para a nosa música compartida arredor do mar, da temática do mar. Bueno, espero que o pasedes moi ben. Moitas gracias por cantar con nós. Parabéns por todos os proxectos e a seguir disfrutando. Mariñeiros sou. Sou daqui, eu não tenho amor, eu sou da Bahia, de São Salvador. Ai, eu não sou daqui, eu não tenho amor, eu sou da Bahia, de São Salvador. Marinheiro, marinheiro, quem te ensinou a nadar foi o tombo do navio, foi o balanço do mar. Marinheiro, marinheiro, quem te ensinou a nadar foi o tombo do navio, foi o balanço do mar. Lá vem, como ele vem faceiro, tudo de branco, com seu bonezinho. Lá vem, como ele vem faceiro, tudo de branco, com seu bonezinho. Marinheiro, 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 eu te ensino a nadar. Marinheiro, foi o tombo do navio. Marinheiro, foi o balanço do mar. Marinheiro, lá vem, marinheiro, como ele vai faceiro. Marinheiro, tudo de branco, marinheiro, com seu bonezinho. Marinheiro, lá vem, como ele vai faceiro. Marinheiro, tudo de branco, marinheiro, com seu bonezinho. Marinheiro, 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 quem te ensinou a nadar. Marinheiro, foi o tombo do navio. Marinheiro, foi o balanço do mar. Marinheiro, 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 quem te ensinou a nadar. Marinheiro, foi o tombo do navio. Marinheiro, foi o balanço do mar. Marinheiro, marinheiro,
pasade moi ben. Obrigada por convidarnos e até a próxima. Por favor, un aplauso enorme para Camiños do Fado, Iria Estevez, Gonzo Piña. Gustaríame repetir algo moi importante que fixemos ao principio da mañá, pero había menos afluencia aquí no auditorio. Eu dicía ponte e vos dicíades nas ondas. Intentámolo de novo? Pero a tope de volume, vale? Ponte nas ondas. Ponte nas ondas. Ponte nas ondas. Moi ben, genial. Aproveito para saudar o Concello de Lugo a copresente que apoia Ponte nas Ondas. Dádelles un aplauso moi grande. Vale. Non sei se está preparado o seguinte cole. Donde estades? Estades preparados, preparadas? Sí, nótase. Hai ganas de sair aquí e facer o voso programa de radio, así que, por favor, un forte aplauso para o Ceipo Salvador Pastoriza, por favor.
sí, un momentito. Venga, a ver si puedo llevar la tril, la guitarra y todo eso. Eu son Gerai. Eu son Celsa. Eu son León. E aquí estamos con nosa sección Aterriza en Pastoriza. En Pastoriza ou a Pastoriza? Pastoriza, hai que actualizarse, porque o topónimo cambiou hai pouco. Así é, e dende Pastoriza, hoxe autoriza o programa Ponte nas Ondas. Oes, e a ti, a que che sou a Pastoriza? A min, a vacas, moitas vacas. Sabías que en Pastoriza hai máis vacas que persoas? Pois vouche contar que con vaca ou sen vaca... Pastoriza sempre está no mapa. Totalmente de acordo. E hoxe imos descubrir moitos dos encantos deste lugar. Tradicións, arte, natureza, porque isto é unha riqueza. E agora imos comezar dende o comezo. Dende o nacemento. Imos viaxar ata Fomiñá, pois aquí é onde nace o río Miño. Ou eso din en Pastoriza. Porque en Meira non che está moi de acordo. Un pequeno debate que segue aberto, pero aquí non imos entrar en conflito, que aquí non estamos para romper ningún mito. Sabíades que o río Miño máis grande de Galicia? Acompaña moitas vilas e cidades. E fai fronteira con Portugal. Pois todo comeza aquí, nun espazo tranquilo e cheo de natureza. E se todo comeza aquí? Imos ir ao inicio de todo, facendo unha viaxe no tempo. Porque para entender un lugar... hai que coñecer a súa historia. Seguimos con a nosa viaxe. Próxima parada, o Castro de Sá. Xa estamos no Castro de Sá, un asentamento de hai máis de 2000 anos. Os castros eran pequenas aldeas normalmente situadas en lugares elevados para poder defenderse. As casas eran na maioría dos casos de forma circular. E estaban feitas con pedra ou materiais de contorno. E aquí vivían familias que traballaban a terra e coidaban animais. E facían coas mans moitas das cousas que necesitaban. Porque non había tendas. Tiñen que facelo todo eles. Como, por exemplo, as cestas, que eran moi útiles no seu día a día. Para recoller, guardar ou transportar alimentos. E hoxe, ainda hai persoas que seguen facendo estes oficios e que nos conectan co pasado. Imos coñecer a unha cesteira, María, que pon en valor os oficios tradicionais e leva esta tradición por moitísimos lugares. Imos presentar a nosa convidada de hoxe, María. Boas, María, podes explicarnos en que consiste o teu traballo? Boa, son cesteira e o meu traballo consiste en impartir cursos de manualidades, de cestería e de tapicería nos povos do rural. Con que materiais traballas? Traballo con mimbre, teño a miña propia colleita con palla de centeo, silva, xunco e madeira de castiñeiro. Onde aprendiches a facer cestas? Aprendín co mestre Carlos Fontales, na casa do cesteiro no Río Rato en Lugo. Canto tempo tardas en facer unha cesta? Pois depende do material que sexa, por exemplo, se é de palla leva moito máis tempo e se é de mimbre máis ou menos sobre 2 horas. Que é o máis difícil deste traballo? O máis difícil é recoller o material e prepararlo para os cursos. Por que crees que é importante que non se perde este oficio? Antigamente os cesteiros empregábanse para todo. Actualmente cada vez somos menos os que nos dedicamos a este oficio, pero para iso se imparten os cursos para que a xente aprenda a facelos e non desaparezca o oficio. Normalmente os ayuntamientos, as asociacións de mulleres rurais colaboran cada vez máis para que a xente aprenda este oficio. Moitas grazas, María, por acompañarnos e por compartir o teu traballo con nós. María vai quedar aquí con nós, facendo unha pequena mostra en directo de como traballa a cestearía. Un oficio que require paciencia, habilidade e que forma parte da nosa tradición. Falando de tradición... En Pastoriza tamén hai celebracións que nos levan ao pasado. Festas que teñen a súa orixe en tempos moi antigos. Como o Lugnasad. O Lugnasad é unha festa de orixe celta. Relacionada coa natureza e cas colleitas. Un momento para celebrar, compartir e gozar. E como en toda festa, non pode faltar a música e o baile. Hoxe temos con nosa Joana, unha compañeira do noso colexio. É bailarina da Escola de Movimento de Vilalba. É gañadora de varios premios en importantes competicións. Polo que sería un gran privilexio vela bailar aquí en directo.
Por suposto que sí. Pero antes, imos aproveitar para coñecela un pouco máis. Joana, canto tempo levas bailando? Levo bailando 3 anos. Que é o que máis che gusta do baile? Cando facemos acrobacias. Como preparas unha actuación como a de hoxe? Con técnica, estiramentos e traballando duro. Como te sentiches ao gañar premios? Moi feliz e afortunada. Pois axalá gañas moitos máis. E para rematar, que lle dirías a alguén que quer empezar a bailar? Pois que non teña vergoña e que sempre hai que dalo todo para poder conseguir chegar moi lonxe. Moitas grazas, Joana, por acompañarnos e contarnos a tua experiencia. Pois despois de todos os que nos contou Joana, creo que o mellor é vela bailar aquí en directo. Adiante co baile. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel the same? Or have we both moved on to different names? Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. I've been up since 3, scrolling back where we used to be. Half truths in this late night chat, both of us knowing what it like that. Funny how we talk like we're fine, but your name still lives in my rhyme. Take me back to the start, before the quiet and the scars. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. If only for a moment. If only for a moment. Take me back to the start, before the quiet and the scars. When the world felt small and your hands felt warm. Take me back to the start, if only for a moment. Menuda actuación! Menuda festa! Pero despois de tanto baile... E de todo o que levamos percorrido, Imos facer unha pequena parada. E a chegarnos a Baltar. Unha área recreativa ao lado do río. perfecto para descansar e seguir disfrutando da natureza. Pero Baltar non é só para descansar. Aquí tamén se celebra unha festa moi especial. O Festival da Chaira. Unha festa onde a música, a convivencia... E tamén os xogos tradicionais teñen un papel moi importante. E para falar destes xogos... Temos con nós a Mario, antigo mestre do colexio e impulsor da radio escolar. Un proxecto que estivo parado durante un tempo e que agora estamos recuperando con moitísima ilusión. Como dicíamos, Mario está moi vinculado aos xogos populares no Festival da Chaira, onde non podía faltar o torneo de billarda. Benvido, Mario, e gracias por acompañarnos. Sabemos que formas parte da Asociación de Xogos Populares O Cadaval. En que consiste? Graciñas por convidarme. Os Xogos Populares O Cadaval comenzaron no ano 1984. Eu esta idea trouxena dos centros educativos onde estive en Lugo, Coruña, Madrid e Barcelona. E estuve últimamente na Pastoriza. Cando cheguei a Pastoriza sentime na idea de crear unha asociación, que foi a Asociación de Xogos Populares O Cadaval, con 3 seccións. Unha, a sección dos xogos, a 2, a sección dos bolos e a 3, a sección da billarda.
Nos bolos hoxe temos ao redor de 120 xogos populares. A xente interesada no xogo popular se quer visitar unha exposición desde o 15 de xuño deste ano e o 15 de xullo tamén deste ano estarán no CRIN de Fomiñá na Pastoriza. Será libre a entrada e poderán xogar libremente durante un mes. Hoxe Actualmente, o billar das bolas xa son considerados deportes, pero hai infinidade de xogos populares. Como despertou o teu interés por eles? O xogo popular, nós fixemos un recorrido por todo Galicia, uns 80 profesores, e fomos localizando os xogos que había. Moitos xogos coincidían no nome, entón adaptamos, poñallo todos os nomes que tiñan a nivel Galicia. Ese libro de xogos chamase Tastrabás, que está firmado por Antón Cortizas, donde aparecemos moita xente, profesores e non profesores. De entre todos os xogos populares que ti coñeces, nos podes falar dun que sexa especialmente curioso para ti? Bueno, eu teño con eles unha gran amizade porque o xogo son os meus amigos. Hoxe traigo un xogo aquí que é o xogo do nabo. Eu coñezo dous xogos do nabo. Un é Arríncate nabo e outro é este que traigo aquí, que eu descubrín concretamente en Abadín na Terra Chá. Despois podo sacalo aí a facer unha pequena demostración. Ben, agora Mario quedará mostrándonos o seu xogo, mentras seguimos coas entrevistas. Moitas grazas, Mario, por achegarnos estes xogos e a esta parte da nosa cultura. E por manter vivas tradicións que tamén forman parte da nosa historia. E despois de tanto xogar... A verdade é que... A min entrou unha fame. A min tamén. Pois agora ves bo ben viña unhas filloas... con mel. Filloas non sei, pero se falamos de mel, aquí coñecemos a alguén que sabe moito deste produto. Ela, Iván. Elabora mel de primeira calidade na súa marca, Sete Muiños. Benvido, Iván. Grazas por acompañarnos. Para empezar, a que te dedicas exactamente? Pois buenos días. Hola, eu son conserxe nun colexio, o vosso colexio, e ademais apicultor. Iso significa que me dedico a cuidar das abellas, darlles un lugar seguro, unha casiña onde vivir e recoller o mel que elas fan, pois que fan o seu traballo. De onde sai o mel? Comer ou conseguen as abellas? Pois o mel sale das flores principalmente. As abellas van polas pradeiras, polos montes, buscando o néctar, que é o que produce a flor, que é un líquido doce que producen as flores. Lévano á súa casa, aos panales, e ali o van convertendo pouco a pouco en mel. É como se fixeran, por así dicirlo, a súa propia receta para o seu sustento. Como é o proceso? É difícil facer mel? Facer mel leva tempo, sobre todo. As abellas traballan todo o día, sen descanso, recollendo néctar, e cando teñen o suficiente, nós, os apicultores, sacamos os cuadros da colmena, extraemos o mel con un extractor, hai que facelo con moito cuidado, e moito mimo para non danar nin as abellas nin ao panal, e procurando sempre deixarlle as abellas tamén a súa propia reserva para que poidan sobrevivir. Por que é importante cuidar as abellas? Pois son moi importantes, é moi importante cuidalas porque axudan as plantas a dar froitos, a mellorar, e sin elas moitos alimentos que comemos, como froitas ou verduras, prácticamente desaparecerían pola polinización. Por eso é moi importante protexelas e manter o seu hábitat limpo, san e o máis seguro posible, para darlles a elas un futuro e tamén de paso dárnoslo a nós mesmos. E que ten de especial o teu mel o de Sete Muiños? Pois non ten nada de especial. O mel Sete Muiños é simplemente natural e artesanal. Non leva ningunha mestura con produtos sintéticos nin alleos ao campo. É a regulación das propias abellas. É un alimento vivo. Moitas grazas, Iván, por acompañarnos e por ensinarnos tanto sobre o mel e por axudarnos a entender a importancia das abellas e do teu traballo. Quedamos desexando deleitarnos co saber da mel de Sete Muiños. Gracias a vos.
Despois deste percorrido, no que coñecemos a natureza, a historia, as tradicións de Pastoriza, chegamos ata o final do noso programa. Unha viaxe polo noso contorno. descubrindo todo o que fai especial. Pastoriza. Porque con vaca ou sin vaca, Pastoriza sempre no mapa. Grazas a todas as persoas que nos escoitan. E tamén ao programa Ponte nas Ondas por convidarnos. seguiremos contando historias. Dende a radio do noso cole. Grazas e ata a próxima! Moi boa puntería. Un aplauso enorme, por favor. A verdade é que tremenda guía turística polo Concello da Pastoriza. Coñecemos a súa natureza, coñecemos os xogos populares, coñecemos o seu castro, as súas festas, o seu festival, a súa apicultura, a súa natureza en xeral, unha verdadeira fantasía. Grazas, ademais, por ese tremendo ritmo radiofónico. Por favor, cando que irades, vamos saindo para dar paso ao seguinte centro. Moitísimas grazas, espectacular proxecto. Un aplauso. Agora, quentade a palma das mans para darlle outro aplauso moi enérxico ao CEIP Veleiro do Campo. Estades listas? Estades listos? Vamos!
Benvidas e benvidos a Abeleiro Radio, onde as historias petan na porta. Pola noite, directamente dende Terra Cha Cha Cha, porque na Terra Cha sempre é marea baixa. Bo día a todos e todas, benvidos ás Pontes nas Ondas. Hoxe imos falar dun cheirego que foi mestre, escritor e actor, contacontos e ata guionista de radio, como a nós. Chamábase Xavier do Campo. Naceu o 5 de abril de 1946 en Rábade, Lugo. Cando tiña só 7 meses, a súa familia mudou a Castro de Ribeiras de Lea. A radio é máxica e por iso hoxe imos entrevistar ao Xavier do Campo neno, o que de seguro xa tiña no maxín algunha das historias que logo escribiu de maior, porque debedes saber que algunhas delas escoitoullas o seu pai Raimundo, incluídas as do lobo. Xavier do Campo, de pequeno, que che gustaba máis? Contar historias e que máis contasen. Dicía que as mellores historias eran as de medo, pero cos que despois podes rir. E de maior? Fixen de todo. Fun mestre nun colexio público de Cambre, a Coruña, actor de teatro, director, e até traballei 7 anos en Radio Nacional de España, facendo programas. Por iso estamos aquí, na radio. Xavier escribiu máis de 30 libros, case todos para nenos e nenas, como a vos. E o mellor, escribía en galego, porque quería que a nosa lingua nunca esmorecese. Morreu en 2018, pero as súas historias seguen vivas, e petando nas portas pola noite. O seu primeiro libro foi en 1986, O misterio das badaladas. É unha novela de misterio. Imaginadevos sós na praza da vosa vila. Ali non hai ninguén. E tampouco é ningunha hora en punto. E de súpeto, badaladas que soan solas. Que acontece ali? Despois escribiu Cun ollo aberto e outro sen cerrar. Son contos curtos, perfectos para ler antes de dormir. Ou non, porque dan un pouquiño de medo. Falo vos da porta aberta dun armario no medio da noite, unha sombra ao pé da porta, unha figura que aparece no medio da néboa. Pero o máis famoso é Cando petan na porta pola noite, de 1994. Con esta obra gañou o Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil en 1995. É un libro de relatos con moito misterio e baseados nos contos da nosa tradición oral. Dice que foi un dos mellores libros do século XX. En el desfilan os aparecidos ou o demo. Outros libros que tamén están moi chulos son A nena de auga e o príncipe de lume, A chave das noces, O pazo baleira ou A illa de todas as illas. Nelas atoparedes princesas, casas encantadas, obxetos que falan e moitísima imaginación. Xavier dicía que os obxetos tamén teñen historias. Por exemplo, unha cadeira vella podía contar que un día viu un fantasma sentado nela. Aí ven a morte, cos seus 3 avisos. A mí que me deixe tranquilo, Ja, ja, ja. Xavier, por que escribías contos de medo para nenos? Porque o medo é divertido. Mellor ter medo nun libro que atopar un monstro de verdade debaixo da cama, que logo resulta ser o teu irmán pequeno cos carpíns suxos cheirando frescura. E ti de pequeno tiñas medo? Claro, pero despois contáballes o caso aos meus amigos e acabábamos todos rindo. Resumindo, Xavier do Campo foi un mestre que nunca deixou de ser neno. Contaba historias para que vos tamén teñades ganas de ler, escribir e imaginar. Con el e coa súa obra aprendemos que os contos da nosa tradición oral son un legado importante que podemos gozar. Os premios son importantes, pero o máis importante é que vos guste ler. É que ás veces tocan na porta pola noite.
Son a fantasma de Ponte nas Ondas e veño a dicirvos que tedes que ler máis libros de Xavier. E se non, petareivos na vosa porta esta noite. Gracias por escoitarnos. Viva a Radio Escolar. Lede Xavier do Campo, conta de historias e... Non teñades medo de imaginar. Música de Negro Radio despídese, pero as historias nunca se acaban. Lede e imaginade. Moitas grazas! Hostia. Gilipollas. Boísimo programa, parabéns. Moi ben. Bo repaso a Xavier do Campo, con entrevista a Xavier do Campo incluída. Eso é tremendo. E tamén fomentando a lectura, valorando a nosa tradición oral. Eu que teño pais da Chaira, entendo moi ben esas historias. Así que sí, lede a Xavier do Campo. Apoio moitísimo esta mensaxe. Onde está a rapazada do CPI Baralla? Onde están? Aquí. Temos xa disposición para facer o programa? Pois un aplauso moi grande da xente presente, por favor. A tope co programa. Para escribir unha poesía que non sexa política, debo escoitar os paxaros, pero para escoitar os paxaros, compre deter os bombardeos. Estes versos son de Marwan Macaulay, un poeta que naceu en Galilea. Sabe que a poesía é acción na procura da paz e da dignidade. Un conto contra a morte, con vos, contigo, irmán poeta. Galilea e Galiza, son palabras da poetisa Olga Novo. Ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta feira. Moi bo día, amigas e amigos. Somos nenos xunto con mestres e mestras do Colexio de Baralla na comarca dos Ancares. As persoas que hoxe vos imos a falar somos nenos de terceiro, quinto, sexto de primaria e cuarto de secundaria. Un beso e unha aperta para cada persoa que estades aquí no vello cárcere de Lugo, para os ointes de Radios Nogais e para os que nos escoitades ou vedes a través da rede en ceno.fm
Radio Galiza en pontenasondas.org ou escolanasondas.com. Pero tamén o noso agarimo para todas as persoas que están participando noutras 86 escolas de 50 concellos de Galicia e de Portugal, que tamén celebran esta xornada radiovisual. Eu son Morgana e esta é a miña historia, contada por min mesma, coa miña voz, a única historia na que me vexo e en que me recoñezo. Begoña Camaño, a escritora e xornalista a que lle encantaba a radio. Queremos que estea con nós, nas nosas ondas. No Colexio de Baralla temos unha área que se chama Radio, aínda que tamén aprendemos radio coa lingua galega, coas matemáticas e coas ciencias da natureza e sociais. E, por suposto, todo na lingua propia de Galiza, o galego. Descubrimos coa radio lugares do mundo que, coas ondas, parecen estar un pouco máis perto. Aprendemos coa toponimia que os nomes de lugar existen dende hai centos ou miles de anos. Sabedes o que significa topónimo? Baralla é o nome do noso concello e tamén o nome dunha aldea de Viveiro e de outro na Lama, en Pontevedra, ademais de outro en Portugal, onde tamén hai Barallada, en Friol e en Fene. Tamén temos Barallobre e no concello de Cabana, Baralláns. Nestes lugares falamos dun varado feito de varas ou traveseiros. Iso é Baralla. Parece incrible que miles e miles de persoas ao longo do tempo foran construindo, fabricando unha lingua, a lingua galega. Ademais de poñerlles nomes a todos cantos lugares accedían, tamén os puxeron aos animais, zoonimia, plantas, fitonimia, aos seres vivos en xeral. Nós, no noso colexio, fixemos un estudo dentro do proxecto Fitofaladoiro. Aprendemos moito sobre as plantas e os seus usos. É unha planta que se chama menta, que é medicinosa tamén, que é para aliviar a respiración, para moitas cousas, para axudarlle a mucosidade cando hai catarro. Que parte se usa de ela para curar? Úsanse normalmente... Cócense 9 ou 10 cabezas desta menta e tómase como unha infusión. Entonces isto vale para aliviar a respiración e para limpiar os pulmóns. As palabras son árboles e o bosque a lingua. A relación coa natureza era e segue a ser continua. Non así moitas nenas e nenos de vilas e cidades. E desa relación saíron traballos, oficios moi variados. En Baralla estivo hai unha semana Xose, artesán de instrumentos musicais, e máis Elena Ferro, artesá zoqueira. Veño dunha familia de zoqueiros e de zoqueiras. Meu avó, que se chamaba Perfecto Ferro, aprendeu o oficio no ano 1915 e, dende entonces, pois, na miña familia, fanse zocos. Eu aprendín o oficio de meu pai, que se chamaba Alfonso, e de miña tía Agripina, que era a irmá maior de meu pai. Eles foron os meus mestres, foron que me ensinaron a facer este calzado. É difícil imaginar como foi elaborar a nosa lingua, a obra máis grande, completa e participativa de todo o patrimonio galego. Mentre se creaba e evolucionaba, adaptábase a un lugar de terra e de auga. Foi aparecendo a cultura galega e tamén a nosa personalidade. Hoxe segue perfeccionada, mellorada e completada. Con adiviñas, que cousa é que canto máis grande e menos se ve, a escuridade? Con frases feitas. Unha frase feita coa palabra carro. Que querías conseguir coas túas palabras cargar o carro? Dixille alguén que busca problemas, que quere armar lea. Con refráns. O traballo dos nenos é pouquiño e que perde un toliño. Ven a significar que todo traballo conta ou axuda, especialmente para o propio neno ou nena. E que dicir as reifas, unha mostra máis de creatividade. Que la moita liberdade abre
Son novas creacións que conviven coas antigas, como os contos e lendas. Esta é a lenda da Ponte de Gatín. Hoxe en día, En Becerriá, nos Ancares, hai moito tempo vivía na beira esquerda do río un mozo que era noivo dunha moza que vivía na beira dereita. O rapaz tiña que cruzar o río todos os días nunha pequena barca para ir ver a súa moza e despois cruzalo outra vez para regresar á súa aldea. E así durante todo o duro inverno. un día de moita enchenta, cando o mozo ía remando polo río, apareceu na barca o demo e díxolle: Eu podería facer unha ponte nunha soa noite. Non terías que pasar máis traballos para cruzar o río. A cambio, só terás que darme o primeiro ser vivo que naza na casa despois da túa boda. Como aquilo parecía imposible, o home aceptou o pacto co demo. A mañá seguinte apareceu feita unha ponte que aínda hoxe sigue en pé. O mozo e a moza casaron, foron felices e nunca máis do demo se acordaron. Ata que un día a moza quedou embarazada. Que desgusto había na casa. Segundo o pacto co demo, o que nacera primeiro era del. Pero como o demo fai e Deus desfai, sucedeu que entón naceu na casa unha camada de gatos. O home meteu un gato nun saco e foino levar ao medio da ponte, onde xa estaba o demo agardando. Veño a cumprir o pacto. Aquí che traio o ser vivo que naceu onte na miña casa. Abriu o saco e saiu del un gatín pequeno, que ao ver o feo que era o demo, escapou a todo correr, e por iso se lle chama a Ponte de Gatín. Hoxe en día a riqueza musical en Galiza é enorme, como demostra esta cantiga de rapazas e rapaces de secundaria do noso colexio. Ábrese paso o noso canto. É un abrazo, celebrando cada avanzo que vamos xuntas. Guardei unha luz no meu peito, esperando verla medrar. Aleteina con todos os cantos, as miñas irmás. Tira de mí, que eu sempre tirarei de ti. Tira de mí, que eu sempre tirarei de ti. Quen foi, quen levou este inverno? Somos nós, todas nós, somos quen cuidou da camelia do ar, despertando a nosa voz neste momento. Quen foi, quen levou este inverno? Escopando no ar, quen cuidou da camelia do ar. Foi así que navegamos, collidas das mans, collidas das mans. Tira de mí, que eu sempre tirarei de ti. Tira de mí, que eu sempre tirarei de ti. Una voz, nuestra voz, como un lostrego de cantos infinitos. Somos nos, todas nos. Tira de mí, que eu sempre
Cos xogos e as festas completamos este breve camiño. A festa do Entroido en Galicia é única. Esta é a que celebramos no colexio. Dende a antigüedade os humanos tiñan medo aos osos e mesmo os adoraban como animais poderosos que son. E desa convivencia, co paso do tempo, saiu a festa onde o oso persegue a xente para capturala. Pero non está só. Ten moitos axudantes que lle botan unha man para capturar as súas presas. A intención é fuzalas cunha sustancia lixosa e cheirenta. A festa do oso de Salcedo é única en Galiza, pero hainas similares en toda Europa, dende Euskadi ata Romanía, Italia ou Alemaña. Co tempo, en moitos destes lugares foi desaparecendo, polo que é moi importante o traballo dos veciños de Salcedo que souberon conservar desde quen sabe cando esta festa ou rito singular. Toda esta ciencia, este coñecemento adquirido ao longo do tempo, fai que a lingua sexa como un delicado ecosistema no que aparecen os efectos, as emocións e os sentimentos. O poder das palabras aparece cando nos encontramos cos demais e cos libros. Ese é o único xeito de loitar contra a violencia e a despersonalización. Neste ecosistema, a auga da chuvia é a base da vida. Para sobrevivir necesitamos a palabra, a nosa lingua é unha cuestión de coñecemento, sensibilidade e amor. Andrea Valle, Os Ancares. Son cega e quero que me expliques de que cor é unha bolboreta, como son as montañas, que se sente mirar o baleiro. Son xorda e quero que me expliques a que soa o vento, o rugir dunha gota caendo, o rechío nun merlo. Son eu e quero que me expliques que significa nós. Por favor, un forte aplauso para o tremendísimo traballo que fixeron estes rapaces e rapazas. Unha fantástica posta en valor da nosa lingua, da construción da nosa identidade a partir dela, do noso patrimonio, de quen somos, das nosas tradicións, das nosas festas, da nosa paisaxe. Polo tanto, de todo o que somos nós, a partir do noso idioma. Así que longa vida o galego, que sí, debeu dar moito traballo facelo. Eso, houbo que chegar a moitos acordos, Un aplauso moi grande. Por favor, onde está a
rapazada do CPI Ramón Piñeiro, estades aquí, estades preparadas e preparados? Un aplauso moi grande para o alumnado do CPI Ramón Piñeiro. Mira que xula está xula, que pasou da raia seca. Mira que xula está xula, que pasou da raia seca. E bebe a gaiteira toda a beira da ribeira do país do amigo seca. Mira que chula está xula, xula da beira do Miño. Mira que chula está xula, xula da beira do Miño. Vemos pulos desta roda, calcotos se move os brazos, non te movas pase niño. Mira que xula está xula, xula de pasar das raias. Mira que xula está xula, xula de pasar das raias. De restar e de fronteiras, canta coa xente estoleiras, canta vayas onde vayas. Moi bos días, benvidas e benvidos a Láncara nas Ondas, un espazo feito por nós, o alumnado de sexto, para contarvos cousas do noso cole. Hoxe abrimos os micros para compartir o que facemos cada día, o que aprendemos nas aulas e tamén eses momentos que fan que a vida na escola sexa especial. Emitimos dende o CPI Ramón Piñeiro e hoxe somos 4 voces de sexto as que estamos aquí diante dos micros. Noa, Andrea, Iago e eu, que son Enzo, pero este programa non só facemos nós. Detrás del hai moitas máis persoas, compañeiros que axudan, profesorado que nos acompaña e un centro que cree na radio escolar. Durante os próximos minutos imos traervos unha entrevista moi especial, algunhas curiosidades, pequenas reflexións e, sobre todo, un anacordo que somos nós como grupo. No programa de hoxe queremos dedicar un momento a lembrar a esa persoa que lle dá o nome ao noso colexio, Ramón Piñeiro. Foi unha figura moi importante da cultura galega e para nós é algo especial, porque ademais era de Láncara. E non menos importante teremos connosco a Xoel, un mestre en prácticas que nos contará como nos ve no día a día.
E antes de seguir, queremos facer tamén unha mención especial a Ponte nas Ondas, porque proxectos así como este axudan a que a radio escolar sexa unha ferramenta xenial. Dadas iniciativas así, a escola enchese de palabras, de son, de ideas. Ademais, tamén é unha maneira moi bonita de dar importancia ao galego, de usalo de un xeito real e de sentir que forma parte da nosa vida cotiá. Para nós é unha sorte poder participar nun proxecto así e formar parte desta experiencia. Así que xa sabedes, preparádevos porque comezamos xa. Escoitamos con orgullo a nosa fala. Ondas novas van, ondas cara ao mar, ondas chegarán, ondas alemán. Imos agora coa actualidade do noso centro. Estamos nun momento moi especial do curso, porque o final da etapa está cada vez máis cerca, e iso notase moito no ambiente. Hai ganas de facer cousas, ilusión, nervios. Ao longo destas semanas estamos participando en actividades, preparando tarefas e vivindo experiencias que para nós teñen bastante importancia, porque forman parte dun curso que sabemos que vai quedar guardado na memoria. A verdade é que o noso centro é un colexo moi dinámico, no cal se fan moitas cousas, non si? Non paramos, saídas, celebracións, visitas, a verdade é que non nos aburrimos. Este ano fomos a ver teatro en inglés, fixemos senderismo por Mondoñedo, xogamos o golf e o futgolf, visitaronnos escritoras, ademais de todas as celebracións que facemos no cole, como o Festival de Nadal, no que cada curso fixa unha actuación que preparou con moita ilusión, o Entroido, no que fixemos un desfile e un concurso de disfraces. Tamén celebramos o Samaín, onde fixemos un concurso de relatos e de cabazas. O Día de Rosalía, no cal cantamos un rap, que por certo está subido na nosa páxina web por se o queredes escoitar. Aínda que empezamos este ano na radio escolar e somos novos nisto, pouco a pouco xa fomos facendo algunha que outra cousa. A verdade é que fixemos de todo neste cole. E non nos esquezamos do patio de recreo, que tamén merece ser nomeado. Moitas veces pensamos nel só como un lugar para xogar, correr, descansar ou pasar o tempo entre clase a clase, pero en realidade é moito máis que iso. Non patio tamén se aprenden cousas importantes, aprendese a compartir, a esperar, a facer equipos, a falar con os demais, a incluir a quen está só. O patio fala moito de nós, a resolver pequenos enfados e a aceptar que ás veces se gaña e outras veces se perde. O patio conta moitas cousas sobre como somos. E non só o patio fala de nós, tamén os demais espazos do cole din moitas cousas sobre a vida que levamos aquí dentro. A nosa aula, a biblioteca, os corredores, o patio cuberto, o ximnasio, o comedor ou calquera outro recuncho do centro teñen algo especial e forman parte do que vivimos cada día. Espazos onde compartimos momentos importantes cos compañeiros e compañeiras. A escola non é só o que se explica nunha lección ou o que aparece nos libros. A escola tamén é o que pasa todo ao redor, nas relacións e nas experiencias que imos vivindo xuntos. E xa que o noso centro leva o nome de Ramón Piñeiro, quixemos reservar tamén un pequeno momento para lembralo. Ramón Piñeiro foi unha persoa importante para a cultura galega. Dende pequeno consideraba que o galego era un tesouro que había que coidar e defender, e por iso se implicou en proxectos que axudaron a darlle valor á nosa lingua. Un dos máis coñecidos foi a editorial Galaxia, que serviu para impulsar publicacións en galego e para apoiar a cultura do noso país. Co paso do tempo, o seu traballo foi moi recoñecido e por iso o noso colexio leva o seu nome. Para nós isto ten un valor aínda maior, porque naceu aquí, en Láncara, moi preto da nosa contorna e da nosa vida diaria. E seguramente Ramón Piñeiro estaría contento de ver como hoxe os seus veciños e veciñas estamos a facer radio en galego. Porque isto non é só unha actividade escolar máis, tamén é unha maneira de cuidar a nosa lingua, de aprender a usar de aprender a expresarnos mellor, de escoitar os demais e de dar valor ao que somos e ao lugar no que vivimos. A radio permítenos usar o galego dun xeito real e creativo, e tamén nos axuda a coller confianza, a ordear ideas e a contar as cousas con claridade. E agora sí cambiamos de sección, porque chegan dos momentos máis esperados do programa. Chega agora o momento
elemento central do noso programa. Hoxe acompáñanos unha persoa que nestes últimos meses formou parte do noso día a día no cole. Estivo connosco na aula, preparou actividades, viu como traballamos, como aprendemos e tamén como somos. Ademais, para el tamén foi unha experiencia importante, porque tivo que vivir algo que non sempre é doado. Poñerse diante dunha clase e aprender como é de verdade estar a outro lado sendo mestre. Temos connosco ao mestre de prácticas Xoel. Benvido aos micros de Láncara nas Ondas. Para nós é unha alegría poder compartir contigo este momento e poñer en palabras algunhas das cousas que vivimos xuntos durante este tempo. Moi boas a todos e a todas. Xoel, cando chegaches a CEPI Ramón Piñeiro, seguro que viñas cunha idea de como ia ser esta experiencia, pero unha cousa é pensalo e outra é vivilo. Que foi o que máis che sorprendeu do centro ao chegar? Pois, bueno, sorprendeu-me que é un centro moi familiar. Xa tiña a idea de que, bueno, é un centro de Láncara, que é unha localidade pois pequeniña, entón pois pensaba eso, que ia ser moi agradable, moi familiar, e pois a verdade que se está cumplindo esa idea que tiña, e pois, bueno, é un centro moi bo no que estar, estarán moi contentos Vicky e Manuel, e pois eu tamén moi feliz por facer aquí o meu período de prácticas. Agora queremos saber como nos ves a nós. Ás veces nós pensamos unha cousa de nós mesmos, pero os mestres poden verlo de outro xeito. Como somos os alumnos e alumnas do Ramón Piñeiro? Bueno, pois sodes alumnos e alumnas moi activos, moi vivos, algúns un pouco máis que outros, pero bueno, gustaríame destacar pois algo que hoxe en día pois que se ve pouco, que se non al 100%, pois o 95% de todos vós pois falan en galego, e pois bueno, é algo que hai que poñer en consideración, que creo que é moi bo para todos e para todas. Dar clase por primeira vez ten que ser unha experiencia moi intensa. Hai que preparar cousas, organizar a aula e estar atento a todo o que pasa. Que foi o máis difícil para ti e que foi o mellor? Bueno, pois o máis difícil é pois ter un pouco de paciencia ás veces, que non é doado. Pois o mellor, pois ti cando preparas unha actividade, ver que esa actividade pois cumpre coas expectativas que tiñas posto nelas, non? Hai que poñerse un pouco na pel vosa, preparar pois actividades motivadoras e que vos gusten, e pois cando se cumplen pois é moi gratificante, a verdad. Sabemos tamén que no cole sempre pasan cousas que despois se lembran con humor. Podes contarnos algunha anécdota divertida destes meses con sexto? Bueno, pois eu quedome co día a día, non? Vervos a vos pois de como cheguei a pois como estou rematando este tempo, pois é algo moi bo. Algo anécdota, pois gustou moito a saída que fixemos ao campo de golf en Sarria, xa que, bueno, pois puiden vervos nun contexto totalmente diferente o que é o día a día na aula, e, bueno, pois esa foi a experiencia que máis me gustou, máis me pareceu máis entretida. E para coñecerte un pouco máis, vamos cunhas preguntas un pouco máis persoais. Cales son as túas aficións? Bueno, xa sabedes que me gusta moito o fútbol, tanto xogalo como a velo, como falar del. O deporte en xeral tamén me gusta moito ver tenis. O cine, gustame ir ao cine cando sai algunha peli así que me chama a atención, series. Cando tiña a vosa idade lía moito, a verdad. Ahora pois tiño un pouco máis abandonado, pero é algo pois moi bo tamén. E pois pasar tempo coa familia e cos amigos e coas amigas. Habendo tantas opcións, por que elixixe ser mestre? Pois penso que un pouco por vocación. Sempre me gustou pois pasar tempo con nenos e con nenas, e pois tiña a sorte de dicir que na miña etapa como alumno de primaria pois tuve moi bons profesores, entón pois sempre me imaginei, non, como sería eu como mestre, entón pois un pouco por iso. Se non foses mestre, que che gustaría ser? Pois é difícil responder porque, como vos dixen antes, sempre tuve a vocación de ser mestre, pero senón, pois bueno, sempre me gustou moito tamén a economía ou a historia, pero un pouco tamén enfocado a despois convertirme en profesor destas dúas disciplinas. Entón, pois bueno, nunca contemplei outra opción. E agora que tamén che vai quedando menos, que tes pensado facer cando acabes a carreira? Bueno, pois xa falei con vos, como sabedes, hai que pasar unha oposición, entón, pois bueno, gustaríame primeiro facer un máster, que, como xa vos comentei, pois suma puntos para estas oposicións, para despois poder ser mestre, e pois ese é o meu plan así a futuro cercano.
Moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Foi un placer contar contigo neste programa. Desexámoste moita sorte como mestre e agardamos que leves un moi bo recordo desta etapa no CPI Ramón Piñeiro. Moitas gracias a vos. Agora imos facer un apartado diferente pero igual de interesante que os anteriores sobre algunhas curiosidades de animais, xa que sempre ben aprender algo novo. O wombat é un animal da Australia. Debe ser moi famoso polas súas sustancias de refugallo, que son cadradas. Por a mí non se me ocorre outro motivo que explica a súa popularidade. Sabíades que as vacas teñen mellores amigas e sofren cando se separan delas? As nutrias páselles algo semellante. Cando dormen, agárranse para non separarse ao estar flotando. Isto é moi interesante tamén. Sabíades que o corazón das baleas é tan grande que as persoas poderían chegar a nadar polas súas arterias? Caramba, pois falando de corazóns, a que non sabíades que os polvos teñen 3 corazóns e o seu sangue é azul? Imos con outra que parece increíble. Os tiburóns levan existindo máis tempo que as árbores. Esta seguro que non esperabades. As xirafas teñen o mesmo número de vértebras no pescozo ca nós, 7, só que moito máis longas. E para rematar, unha moi curiosa. Sabíades que algúns pingüíns regálanse pedras entre eles? Os machos danlles pedras ás femias para conquistalas e construir un niño. Se a femia acepta a pedra, é que lle gustou. Agora sí, chegamos ao final do noso programa. Na radio o tempo pasa moi rápido, e máis aínda cando hai tantas cousas que contar. Antes de marchar, queremos agradecer a Xoel por acompañarnos hoxe, por sentarse diante dos micros con nós. Tamén queremos dar as grazas a todas as persoas que nos escoitan, as familias, o profesorado, os compañeiros e compañeiras e a toda a xente que estivo ao outro lado prestando atención, porque a radio escolar ten máis sentido cando sabemos que hai alguén escoitando. E, por suposto, queremos agradecer tamén a Ponte nas Ondas todo o que fai pola radio escolar. Grazas a proxectos así, nos podemos vivir experiencias diferentes como esta. Para nós foi unha oportunidade moi bonita e tamén unha forma distinta de aprender. Nós somos o alumnado de sexto, CPI Ramón Piñeiro. Este foi o noso programa, Láncara nas Ondas. Agardamos que vos gustase. Tanto como a nós nos gustou preparalo. Moitas grazas por acompañarnos. Ata a próxima. Un fantástico programa. Podedes baixar as butacas cando queirades, onde coñecemos a realidade dun centro dende dentro. E mentres os seguintes convidados se preparan, vou volos presentar. Quero presentarvos con moito agarimo a alguén que ven con sorpresa, ademais prestade moita atención. Son dous convidados moi especiais, un proxecto musical que une fermosos procesos de investigación etnográfica coa interpretación musical das nosas raíces, baseada nas recollidas e na posta en valor das cantareiras, con todo o saber que transmitiron en cada canción, xeración tras xeración. Chegan hoxe a Ponte nas Ondas Branca Villares e Pablo Pintor con Troupelear. Un inmenso aplauso para eles. Ben, pois, moitísimas gracias, un placer acompañar un ano máis a Ponte nas Ondas e xa van moitos anos colaborando coa Radio Escolar do CPI Luis Díaz Moreno de Baralla e coas actividades de divulgación que facedes. Hoxe traémosvos un programa un tanto singular e é que a tal hora, hoxe, na cidade de Lugo, está a acontecer o encontro anual Sons dos Camiños no Centro de Artesanía e Deseño daqui de Lugo. E este é un encontro anual no que se estudan as músicas medievais. Eu tuve a sorte de participar nos anteriores e foi ali
onde xunto con xente que viña de Roma, de Porto, de París ou de Madrid, estiven estudiando as cantigas de Santa María. Como ben sabedes, alá polo século XIII compuxéronse estas cantigas no tempo en que a nosa lingua era a lingua fundamental da lírica culta tamén en Castela, o galego-portugués. E entón, pois, para honrar a memoria de todas estas músicas que nos precederon e tamén honrar o traballo dos compañeiros e compañeiras que están a facer os sons dos camiños, pois traemos vos hoxe unha destas cantigas de Santa María, a que ten que ver coa cidade de Lugo, a cantiga número 77. Así que a ver se vos presta. E a ver se entendedes ben a letra, porque eu penso que, aínda que é galego medieval, eu penso que aínda se entende bastante ben. Entón, isto arrancaría tal que así, dicindo que esta é de como Santa María saou na igrexa en Lugo unha muller contreita dos pés e das maus. Da que Deus mamou o leite do seu peito, non é maravilla besar contreito, e da que Deus mamou o leite do seu peito, non é maravilla besar contreito. Desto fet Santa María milagre fremoso, e nasa igrexa en Lugo grande piadoso, por unha muller que había tolleito, o máis de seu corpo de mal encolleito, irá que Deus mamou o leite do seu peito, non é maravilla besar contreito. Que ambas as súas maus así se encolleran, que ben percabo dos ombros todas se meteran, e os calcañares ben en seu dereito se meteron todos no corpo maltreito, e pois viu que lle non prestaba nula mesiña, tornouse a Santa María a nobre reiña, rogándolle que non catase despeito, se lle la fechera máis en seu proveito, irá que Deus mamou leite do seu peito, non é maravilla besar contreito. Parase mentre se enguisa que aguardese, se non que feches así, pois que se do morrese, e logo se fetzo levaré un leito antas a igrexa pequeno estreito, e ela alixa sendo fets moi boa vida, trois que llouve merce a Señor cumprida, e no mes de agosto no día escolleito, nasa festa grande como bo retreito, irá que Deus mamou leite do seu peito, non é maravilla besar contreito.
podes meter na igrexa de Santa María, mais a Santa Virxen non alongo preito, mais tornoulle o corpo todo escorreito, e pero aveoulle a tal que ali usaba, cada un membro persi mui de rixo estalaba, ben come madeira mui seca de peito, cuando se estendía o nervo beito, e da que Deus mamou leite do seu peito, non é maravilla besar con leito, e da que Deus mamou leite do seu peito, non é maravilla besar con leito. Epa. Ai, moitísimas gracias. Eu son filla da oralidade e como tal non acostumbro a mirar os papéis, entón, pero o galego medieval, que o teño así un pouco frouxo últimamente, pois sí que tiña que miralo e faisme novidade, porque eu son filla da oralidade, non son músico de conservatorio, igual que o meu compañeiro, pero somos músicos a base de xuntarnos con moitos deles e irlles imitando os modos e maneiras, que é como se formaban os músicos nos tempos de antes. Parezo o calendario oficial da cidade, porque ademais de recordarvos que está a acontecer os Sons do Camiño no Centro de Artesanía e Deseño, tamén vos quería lembrar, porque me consta que algunhas e algúns dos que están aquí teñen pensado facer visitiña á montaña, que esta fin de semana honramos no Courel a unha das muiñeiras máis célebres que ten a nosa provincia, que é a Carballesa. Por sorte, neste país somos ben coñecedores do legado cultural e musical que posuímos. E muiñeira non hai unha sola, hai moitas. Entonces, hai moitas maneiras de bailalas, hai moitas maneiras de marcalas, hai moitas maneiras de cambiar de parella no medio do baile, e a Carballesa é esa muiñeira que conserva o sabor todo do Courel. Celebrámola este fin de semana facendo obradoiros para que aprendades a cantala, a bailala, a tocala coa gaita e tamén a improvisar e xogar ca palabra, pero deso falamos na siguiente. Entón vamos traer un pedacín do Courel aquí, a ritmo de Carballesa, convídovos a bailar, pero como estamos en pendiente, non sei, sede un pouco comedidos, se queredes probar. Como dice Pabliño? Por aquí vai o camiño, por aquí vai o carreiro, por aquí vai o camiño, aportado fiadeiro. Por aquí vai o camiño, por aquí vai o carreiro, por aquí vai o camiño, aportado fiadeiro. Carballesa, Carballesa, non me rompa los zapatos, que os comprei no 28 e costaron chemos cartos. Carballesa, Carballesa, que na soubera bailar, os vellos do Carballal saben a repuntear. Carballesa, Carballesa, que na soubera bailar, os mozos do Carballal saben a repuntear. Carballesa, Carballesa, non me rompa los zapatos, que os comprei no 28 e costaron chemos cartos. Oxe canto e máis bebo, mañan como dormirei, pro ano sigo co conto, pro outro xa vos direi. Oxe canto e máis bebo, mañan como dormirei, pro ano sigo co conto, pro outro xa vos direi. Carballesa, Carballesa, non me rompa los zapatos, que os comprei no 28 e costaron chemos cartos. As patacas de Froxán, ven yo sei no almacén, vimo
lles fague la vía pa que ellas transporte o tren, que despois da vía feita levan moitas e corren ben, as patacas de Froxán venlles sendo almacén. Carballesa, non me rompa los zapatos, os comprei no 28 e costaronche buscar. Carballesa, non me rompa los zapatos, os comprei no 28 e costaronche buscar. Aí foi. Danos a risa Moitas porque nós coa Carballesa temos como as coplas oficiais, non? Que son as que maiormente a xente canta. E logo está o noso amigo Xendo Vilar, que tende a cambiar as cancións e traelas o seu rego sempre. E fíxolles esta última copla, os veciños de Froxán, que dice: as patacas de Froxán venlles ei do almacén, imosles fague la vía para que ellas transporte o tren. E despois de cantar con toda a sorna, a copla dice: nunca patacas tuveron, eran chungos mortos de fame, do medo. E entón tanta gracia nos fixo que na nosa colección de coplas de Carballesa, pois metimos as patacas de Froxán. E resulta que tamén, pois, herdada a tradición das montañas de Lugo, pois está esta cousa de facer versos para contar as cousas que pasan, non? Entón, eu creo que non podemos honrar a oralidade desprezando o momento no que estamos, non? Actual. E parece ser que últimamente hai unha serie de sucesos en Lugo, cidade, que teñen a vila así un pouco revolta. Como sei que algúns vides de concellos de fora, igual non vos enterastes, aquí estou eu, que vou usar a oralidade para contarvos, facervos un pequeno resumen de que foi isto que anduvo pasando por aquí, non sei como será. Entón, como había moito rato de espera, vi estas copliñas, a ver se vos dan unha lixeiriña explicación. E isto diría algo así como: verán un caso chocante na cidade das murallas, 3 veces en 4 anos, a alcaldía foi mudada. Foilles ben triste suceso cando o alcalde se afinou, pero a parca non contenta, a outros 2 ela levou. Foronse movendo as listas, mala elección, pouca sorte, que ali onde hai quen se vende, sempre ha de haber quen compre. E a avaricia nunha couga e enxoito loito de 3 foron mollar a palabra e mirar o mundo arder. E argallaron ben axiña unha moción de censura. Pódese facer, que isto non é dictadura. De hoxe un ano hai eleccións e veremos se hai memoria. Votos gañan alcaldías, non me veñan con historias. Vos queríades os titulares, non? Con nome e apelido, pero a oralidade non funciona así. A oralidade sempre fala un pouco encriptada, coas cousas un pouco ditas así de xeito poético, non? E poética é a época do ano na que estamos entrando. E é que en que tempo estamos? En que estación estamos xa? Nesa. Estamos xa na primavera. E se seguimos o ciclo do ano, que nós os que traballamos en divulgación da tradición oral traballamos moito cos ciclos vitais e cos ciclos do ano, pois se seguimos o ciclo do ano, obviamente estamos ante a celebración máis bonita do ano, porque é a celebración da fertilidade da terra, do Vizosa, que está agora mesmo a horta de algúns, a nosa concretamente, non? A de Monse e Eloi seguro que está mellor, pero a nosa nada, este ano nada. Pero sí que é o tempo de xa andan as patacas botadas, xa empezamos a botar, xa está o cebolo plantado, xa están as leitugas plantadas, empezan a salir floriñas por todas as esquinas, e entón, pois eso, nesta
nesta época celebramos a fertilidade da terra. Nas terras onde aínda hai costume de cantar os maios, traemos vos dous, os de Vilafranca e os de Mondoñedo, que ali aínda están moi vivos e presentes, pois tiñan a creenza de que a primavera era preguizosa e había que espertala. E entón, se non lle cantaba o maio, podía botar dormindo hasta agosto, entonces botaba chovendo hasta agosto. Como non nos interesa, pois nos somos da idea que os maios non se poden deixar de cantar. Entón, Maio de Mondoñedo, que é o máis pequeniño que traemos, vamoslle dar 2 voltas. E logo propoñovos aquí un trato para os que estades, que estamos así un pouco espaciados, pero aproveitando que isto será radio, pero hoxe somos moito xuntos, pois a ver se nos axudades co Maio de Vilafranca. Vai o primeiro petisco que é o Maio de Mondoñedo. E unhas palmiñas sí que nos podedes acompañar, ou? Aí está. 1, 2, 1, 2, 3. Aí está. E ven o maio, señor capitán, boten nos maiolas da hucha do pan. E ven o maio florido e galán, todas as rapazas amores lle dan. O maio dos ventos, que rico que ven, din que trae as flores, din que trae o mel, din que trae as ervas para namorar e o carabel roxo da beira do mar. Veiches, ao final algún sí que pillei. Moi ben, e vamos a dar 2 voltas, pero dixen, vámoslo cortar, porque así a ver se nos acompañades co Maio de Vilafranca. E é que o Maio de Vilafranca, dentro do xénero dos maios, é un maio bastante fácil de ser participado, aínda que non se conoza, porque é un maio mandado. Que significa isto? Que eu mando e vos obedeceis. Que é o que máis me gusta neste mundo. No, fora bromas, que a manda é quen bota as coplas e o grupo de xente repite atrás dela. Entón, non necesitades aprender as coplas, pero si necesitades entender un pouco o sentido do que se está a dicir. Marzo airoso, abril chuvioso, sacan a maio florido e fermoso. Hasta aí, tudo ben. E ven o maio de flores cuberto, e ven o maio para botar o inverno. Lume o pan para que dea moito gran. Isto fai parte do ritual de fertilidade de algunhas terras que facían as queimas de rozas xusto antes de plantar o pan. Entón, ese lume o pan tamén forma parte deste rito de fertilidade da terra. E logo esconxura e dice: cada gran como un bugallo e espigas como carballos. Queremos que ter unha colleita moi forte. Tamén dice aquelo de levántate maio que tanto dormiche, cantou o cuco e non nos sentiche. Ou levántate maio que tanto dormiche, pasou o burro, que o burro é o inverno, e non nos sentiche. E logo xa empezan coas coplas petitorias, porque isto de cantar de casa en casa e de porta en porta, como se facía nos maios, no entroido ou no Nadal, sempre exixe recompensa. E é que é de ben nacidos ser agradecidos. Entón, cando alguén che ven cantar á porta da casa, o normal é que lle des unha propina. E as últimas coplas sempre son coplas petitorias. Poden ser louvando a xente da casa para que sean xenerosos coa propina, ou poden ser soltando velados certos insultos á xente da casa si parece que non vai dar propina. Entón, veremos a ver que tipo de maio nos sale. Pero en todo caso, como é un maio mandado, o único que teríades que facer é repetir as frases atrás miña, e con Pablo. Entón, bueno, eu non sei, vamos a ter un pouco de esperanza e fe nestas novas xeracións que teñen a lingua moi solta. Entón, a ver se nos acompañan. Dalle unha voltiña e eu vou vos cantando as coplas. E Pablo vai repetir a mesma copla que eu cantei canda vos. A vedes me axudar? Veña estas mozas de adiante, que xa enrollan. Entón, dice así: marzo airoso, abril chuvioso, sacan a maio florido e fermoso. Sacan a maio florido e fermoso. Aí ven o maio de flores cuberto, aí ven o maio pra botar o inverno. Aí ven o maio de flores cuberto, aí ven o maio pra botar o inverno. Lume o pan, pra que dea moito gran. Lume o pan, pra que dea moito gran. Cada gran como un
carballo. Levántate, Maio, que tanto durmiche, cantou o cuco e non nos sentiche. Levántate, Maio, que tanto durmiche, cantou o cuco e non o sentiche. Levántate, Maio, que tanto durmiche, pasou o burro e non o viche. Levántate, Maio, que tanto durmiche, cantou o cuco e non o viche. Esta casa ten portas de ferro, aquí vive un caballero. Esta casa ten portas de ferro e aquí vive un caballero. Esta casa está feita de fentos, aquí viven os famentos. E esta casa está feita de fentos e aquí viven os famentos. Tire castañas, señora Manuela, tire castañas que as ten na mantela. Tire castañas, señora Manuela, tire castañas que as ten na mantela. Tire castañas, señor Manuel, tire castañas que son do Courel. Tire castañas, señor Manuel, tire castañas que son do Courel. Bueno, moitas gracias por estes intentos. Algúns foron máis sonoros que outros, pero bueno, algo de movimento de beitos vin, así que non me vou queixar. Ben, pois para ir rematando xa a nosa intervención, volvemos ás coplas de tradición oral, en este caso, o baile. Xa fomos tocando algúns cumes da montaña de Lugo, que é o noso conservatorio, echa a nosa escola. Entón, vamos agora a Pedrafita, pola muiñeira de Zanfoga, que a tocaban as mulleres da lá. Por certo, Pedrafita é xusto esta aldea, é a fronteira natural entre a terra da pandeireta e a terra da pandeira. Pero neste caso, esta peza é de pandeireta. Muiñeira de Zanfoga, dalle aí. Cantai, nenas, de bailar e alegra o mundo enteiro. Ya que non canta nin baila, pasa todo o día cosendo. Ai la le, la le, la le, ai la le, la le, la le, la. Ai la le, la le, la le, ai la le, la le, la le, la. Todos los días de fiesta vas a misa con tu madre, llevas el pelo tendido a la libertad del aire. Ay la le, la le, la le, ay la le, la le, la le, la. Ay la le, la le, la le, ay la le, la le, la le, la. Ai, esas palmas gustame moito, pero ainda ver unha parella de bailadoras si tamén gustaba máis, Costureiriña bonita, onde perdicho de dar aqueles campiños verdes na aldea de Villoval. Ai la le, la le, la le, ai la le, la le, la le, la. Ai la le, la le, la le, ai la le, la le, la le, la. Todito te lo consiento, menos faltarle a mi madre. Una madre no se encuentra y a ti te encuentro en la calle. Ay la le, la le, la le, ay la le, la le, la le, la. Ay la le, la le, la le, ay la le, la le, la le, la. Por despedida, nun molar serada, ayudaime rapaciñas que me canse de tocar. Olero, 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 Voltiña. No. Vale, vale. Favor, bueno,
proxecto que, por favor, que fantasía, que rescata a nosa memoria, o noso patrimonio inmaterial oral e que o devolve a oralidade para que non se perda. Maravilloso. Por favor, onde está o alumnado do CPI Virxe do Monte? Onde estades? Un aplauso inmenso, por favor, para esta rapaza. Os dias da tua idade é vida, o que é que se há de fazer? É vida, o que é que se há de fazer? É vida, o que é que se há de fazer? O que é que se há de fazer? Viver. A noite agora acaba, a lua segue para o sol, faz uma direta, corre que nem seta, rumo ao branco do teu lençol. Olha-te ao espelho, triste, alegre estarás, na boca um sorriso, nos olhos granizo do amor, hoje deixado para trás. É vida, o que é que se há de fazer? É vida, o que é que se há de fazer? É vida, o que é que se há de fazer? O que é que se há de fazer? Viver. Mais tarde. Programa especial dende o vello cárcere. Ante os micros estamos as alumnas do CPI Plurilingüe Virxen do Monte de Cospeito. Eu son Aldara e xunto as miñas compañeiras Ainhoa, Noelia, Diana e Aroa imos falarvos do galego nas cancións actuais. Eleximos este espazo para titular o noso programa Os felices anos 20 da música galega. Compañeiras, imos empezar. Numerosos artistas do panorama musical galego están a renovar os sons dos instrumentos para darlles un toque moderno. Intentan mesturar unha música urbana fusionada cunha música foltrónica. Músicos recoñecidos como Tranxugueiras, Fillas de Casandra, de Ningures, de Rapans, mesturan ritmos urbanos e rapeiros cos máis tradicionais. Spotify clasifica diariamente o número de persoas polo que escoitan ao menos unha vez os artistas da súa plataforma. Chámanos a atención que haxa ointes que escoitan esa música e son descoñecedores da nosa lingua. Neste programa imos a falar aspectos relevantes de dous artistas que todos coñecemos, como son Nove Louro e Mondra. Nove Louro é o nome artístico de Martín Louro Piñeiro, un cantante e compositor galego nacido en Muros, en 2004, que se converteu nunha das figuras máis prometedoras da nova escena musical en Galicia. O seu son é unha mestura de pop urbano, trap, música electrónica e reggaetón, con influencias que van dende o funk brasileiro ata a bachata. Nove Louro canta en galego, especificamente no galego da súa zona, Muros. Emprega o galego para todas as súas composicións como unha forma natural de expresión, destacando o uso de trazos dialectais propios da costa coruñesa, como a geada e o seseo. Participa activamente en festivais e proxectos que reivindican o idioma. Ainhoa, nos coñecemos no TikTok, verdade? Certo, e como nos gusta ver eses vídeos. Emprega a plataforma como unha ferramenta fundamental para conectar coa mocidade e promocionar a música urbana en galego. Aroa, e que nos contas de Mondra? Mondra chamase Martín Mondragón. Naceu en Teo no 2000 e é outra das pezas clave na revolución da música galega actual. Se Nove Louro destaca no urbano, Mondra destaca por levar a tradición oral ao terreo da electrónica e o quer. Defínese como artista, cantareiro e bailador. O seu estilo fusiona sons enxebres, pandereta, ritmos de muñeira, cunha produción de electrónica contemporánea e potente. Aroa, e que significa o termo quer? Refírese á comunidade LGTBIQ, que representa a diversidade de identidades de xénero e orientacións sexuais. Entón o galego triunfa nas cancións que escoitamos os rapaces e as rapazas da nosa idade? Ao igual que Nove Louro, Mondra é un gran embaixador do galego, porque o utiliza para falar de temas actuais, como a sexualidade ou a identidade, conectando a herdanza das nosas avoas coa realidade da mocidade de hoxe. A importancia do galego na música actual vai moito máis alá
de cantar nun idioma propio. É un movimento cultural que está cambiando a percepción da lingua entre as novas xeracións. Artistas como Nove Louro, Fillas de Casandra ou de Rapans demostran que o galego non é só para o folk ou a canción de autor. A usalo no trap, o techno ou indie eliminan a idea de que o idioma é antigo ou rural, conectando coa modernidade e o urbano. Escoitar galego en festivais multitudinarios ou en plataformas como Spotify fan que os mozos vexan a lingua como algo útil. Isto axuda a que o idioma gañe espazos sociais onde antes estaba ausente. Os actos como o de Nove Louro poñen en valor variedades locais, como o seseo ou a geada de muros. Isto ensina que non hai o único galego correcto para a arte, senón que todas as falas teñen cabida na creación. Moitas grazas a todos por escoitarnos e darnos estes minutos para falar de algo tan noso como é o noso idioma. Un ben tan prezado que debemos protexer e conservar. Agardamos que vos gustara. Compañeiras, moitas grazas. Ata a seguinte. Si hai salida, pides que tirar por esa vía. A que te guía, se trata de falar e combinar a túa forma de cantar coa de soñar. Un aplauso máis forte aínda para as vosas compañeiras. Efectivamente, un tema moi importante que é o papel da música en galego e a trascendencia que ten na nosa sociedade, como ben acabamos de ver nun exemplo práctico agora mesmo. E xa están subindo as seguintes convidadas, as que podedes aplaudir. No, sí, previsión. Pense o que pense, fa o que faga. Ali estarán dicindo que os da nosa xeración nunca saben o que queren por agora. Sempre os de fora e con demora son os que valoran o que agora está. É o mesmo, perdón. Así que, pois as compañeiras das compañeiras, un aplauso. Boas a todos e todas. Benvidos a un programa cheo de intriga e historia sobre o que hoxe afondaremos neste auditorio. Eu chamome Iria e xunto coas miñas compañeiras Melinda, Noa e Carla, alumnas de segundo da ESO do Colexio CPI Plurilingüe Virxe do Monte de Cospeito, imos falar sobre lendas de Galicia. Decidimos elixir este tema porque as lendas forman parte da nosa cultura e tradición e parecennos historias moi interesantes e misteriosas. Ademais, moitas delas pasaron de xeración en xeración. Dúas das lendas que escollemos teñen como protagonista unha muller, e iso parécenos moi importante, xa que este ano as letras galegas están dedicadas a Begoña Caamaño, que foi unha autora feminista. Contaremosvos tres antigas historias cheas de misterio: a Lagoa de Cospeito, a Torre de Hércules e a Santa Compaña. Esperamos que vos gusten. Para comezar, a primeira historia é moi próxima a nós. Adiante, Melinda. Conta a lenda que no lugar onde hoxe está a Lagoa de Cospeito había unha vila chamada Valverde. Un día chegou unha muller pobre pedindo axuda de casa en casa. Moitos din que era a mesmísima Virxen disfrazada, pero ninguén quixo axudala. Só unha familia humilde a acolleu e compartiu con ela o pouco que tiña. Ao día seguinte a muller revelou que a vila sería castigada pola súa falta de bondade e fixo aparecer na casa dos pobres unha vaca e uns terneiros para poder obter máis alimento. E así foi. Valverde quedou afundida baixo a auga, formando a lagoa. Dice que aínda hoxe, ás veces, se poden escoitar as campás da antiga vila baixo a auga. Moitas grazas, Melinda. A continuación, Noa falará da lenda da Torre de Hércules. Cando queiras, compañeira.
A Torre de Hércules está na cidade de A Coruña e é un faro moi antigo. Segundo a lenda, foi construída polo heroe Hércules, despois de loitar contra o xigante Xerión que ameazaba a xente dun pobo entre os ríos Douro e Texo. Hércules enterrou a súa cabeza e mandou construir a torre. Co tempo, esa construción converteuse no faro que coñecemos hoxe, símbolo moi importante de Galicia. Moitas grazas, Noa. Por último, Carla falarános dunha lenda que nos vincula coa tradición a da Santa Compaña. A Santa Compaña é unha das lendas máis coñecidas de Galicia, pero non é originaria desta comunidade. Trátase dunha procesión de ánimas en pena que percorre os camiños e bosques galegos a partir da medianoite, orientada por un líder. Contan que é unha persona viva, condeada a morrer e guiar esta procesión. Camiña polos camiños e aldeas preto de cemiterios e igrexas. Van vestidas de branco e levan velas. Dice que quen as ve pode ter mala sorte e incluso morrer días despois. Para evitar o perigo, a xente fai círculos no chan, leva algún obxeto relixioso ou non a mira directamente. Moitos aseguran que aínda hoxe hai quen di vela pasar. Grazas, Carla. Ata aquí o noso programa de hoxe sobre lendas galegas. As lendas forman parte da nosa cultura, pero tamén porque algunhas, como a da Lagoa de Cospeito, teñen unha muller como figura importante da historia. Unha escritora como Begoña Caamaño, que tanto loitou por defender o papel das mulleres na sociedade e na literatura, sérvenos para destacar este aspecto no noso programa. As lendas galegas están cheas de figuras femininas poderosas, desde seres mitolóxicos ata heroínas históricas que o pobo elevou a mito. Begoña Caamaño, na súa literatura, pon a muller no centro da narrativa. Agardamos que vos gustase e que aprenderades algo novo. Ata a próxima. Não tenho barqueiro, nem sei remar, não virei famosa no alto mar. Esperando o meu amigo. Algo fermoso que está pasando ao longo de todos os programas de estes días é que de toda esta mañá é que se está mencionando moito a Begoña Caamaño, algo moi importante. Vale, entón, agora, como enlace a esta muller da radio e das ondas, un aplauso a seguintes compañeras. E cercaram-me as ondas que grandes são, não tenho barqueiro, não tenho nada. Esperando o meu amigo. Bos días a todos. Somos 4 rapaces: Paula, Iker, Erika e Adrián, do CPI Virxe do Monte de Cospeito. Todas as semanas facemos un programa na nosa radio, Radio Lagoa, vinculando a música co deporte. Eu son Paula, pero neste encontro farei de Begoña Caamaño, unha muller, xornalista, escritora, ya que considera unha figura moi importante en Galicia. Fai moito tempo que non piso a radio, e hoxe estoulles a roubar o podcast a uns mozos do CPI de Cospeito, que traemos hoxe aquí. A que si, rapaces? Pero, Begoña, que andas a facer ti? Xa nos chafaches a sorpresa. Pois sí, esta era a nosa sorpresa, a muller a que lle dedican o Día das Letras Galegas este ano. Teño que recalcar a admiración por ti, porque aínda que só tes 2 novelas, son moi importantes. Contanos un pouquiño. Sí, eu escribín no 2009, Circe, o Pracer Azul, onde reinterpretaba a figura de Circe, pero dende unha posición máis feminista. E máis tarde publiquei Morgana en Esmelle, no 2012, que virían sendo máis mitos artúricos, pero destacando as personaxes femininas. Sí, imos cambiar de tema, porque a mí ese mito xa me chega a literatura.
Imos centrar na túa importancia ao longo da vida, porque para que che dediquen este día non tiveche ti que facer ti pouco ni nada. A verdade é que eu sempre defendín moito o uso de galego, tanto na cultura como en todos os medios, porque é a miña lingua e non me parecen xustas as súas desigualdades. Tamén colaborei con asociacións culturais e sociais e participei en moitos movementos feministas. Vale, Begoña, unha preguntiña así que nos gusta facerlle moito á xente. Con que obra te identificas máis ou con que personaxe? Cal che gustou máis escribir ou algunha curiosidade que crees que nos pode gustar? É unha pregunta complicada, porque unha sempre deixa algo de sí en cada personaxe, pero seguramente sinto unha conexión especial con Morgana, de Morgana en Esmelle, porque é unha personaxe o que a historia tratou con dureza, e escribir sobre ela foi de algún xeito facer xustiza. Gustoume moito escribila, porque me permitiu cuestionar o relato que sempre nos contaron e demostrar que ás veces non hai bruxas malas, senón voces silenciadas. Begoña, ti crees que a literatura pode cambiar a maneira na que vemos o mundo? Ou polo menos facernos cuestionar o que sempre demos por certo, ou que non era só contar unha historia, senón que tamén era unha forma de loitar polo que crees? Eu creo que a literatura non cambia o mundo de golpe, pero sí cambia as miradas. E cando cambian as miradas, todo o demais comeza a moverse. Ler é aprender a dubidar, a cuestionar o que nos contaron. E nese proceso tamén entendín que escribir non era só crear historias, senón posicionarse. Porque cando decides a quen lle das a voz, estás facendo algo máis que literatura. Estás tomando partido. Pois sí, que vida máis importante tiveche, Begoña. Si que é certo que esta muller non nos acompaña desde 2014, cando faleceu en Vigo. Aínda que morrera nova, logrou tantísimas cousas que aínda a día de hoxe segue sendo unha gran referencia, sobre todo para os que tratan estes temas traballando sobre ela. Pero espera, que nos falta a pregunta máis importante. Con que deporte te sentes identificada? Pois ben, rapaces, eu creo que co andar, xa que andar é unha das actividades físicas máis completas e accesibles, con beneficios directos tanto para o corpo como para a nosa mente. Veña, pois por hoxe xa nos despedimos. Un placer colaborar con todos vos, estamos moi agradecidos e esperamos volver pronto. E como di a nosa Begoña, ser diferente nunca foi o problema foi quen non soubo entendelo. Un bico e ata a próxima. Grazas. Completísima programación do CPI Virxe do Monte, así que un aplauso, por favor, para o alumnado que participou nos 3 programas de radio. E agora sí que suba o Sagrado Corazón de Aco de Lugo. Creo que ademais son un montón, así que vou baixando.
un programa sobre a zanfona. O título é A zanfona en Lugo, especial xornada multimedia de Radio Escolar Ponte nas Ondas. Bo día a todos e todas. Benvidas e benvidas a un novo programa da Radio Sácora. Hoxe estamos transmitindo en directo dende o auditorio do Vello Cárcere de Lugo. No faladoiro estamos 13 alumnos e alumnas do CEP Sagrado Corazón de Lugo. Somos Claudia, Rocío, Natalia, Marwa, Yasmín, Insaf, Amira, Andrés, Uxía, Xiana, Teo, Ana, Daniela e Uxío. Este último actuará como convidado. Estamos acompañados polas mestras Marta e Chus. Esta última é a culpable de que esteamos hoxe aquí. Contamos tamén cuns convidados de luxo, o noso compañeiro Uxío Blanes e o seu pai Martín Blanes. Eles responderán as preguntas que lles temos preparadas e logo deleitarános cunha peza para todos nós. Ao longo deste programa daremos vos a coñecer un instrumento moi arraigado na música popular galega, a zanfona. Un instrumento descoñecido pero con miles de años de historia. Nos últimos tempos a subsistir aquí en Lugo. Que é a zanfona? É un instrumento de corda frotada definido como un violín mecánico. Produce son por medio dunha roda enresinada que, activada polo xiro dunha manivela, roza as cordas e fainas vibrar. A zanfona apareceu na época medieval como organistrum, que era un instrumento enorme que precisaba de 2 persoas para tocalo. A zanfona desenvolveu múltiples papéis diferentes ao longo do tempo. Pasou de acompañar o canto gregoriano nos entornos eclesiásticos ata animar os bailes da nobreza no barroco. Antigamente tamén era coñecido como instrumento de músicos ambulantes, cegos e mendigos. Hoxe en día estáse a usar na música folk, tradicional e rock. A zanfona en Galicia pasou de ser un instrumento que empregaba os cegos para acompañar as súas coplas hasta case caer no olvido. Se non foso polo traballo de persoas como Faustino Zantalices, que loitou pola súa recuperación e regeneración. Faustino Zantalices xunto con Paulino Pérez dirixiron o Obradoiro de Instrumentos Musicais da Deputación de Lugo, que fora creado no 1951. E grazas a iso, hoxe hai un auxe cada vez maior de intérpretes e escolas por toda Galicia. Froito de todo isto, Lugo é a capital europea da zanfona, onde ese instrumento está a revivir con moita forza. Un deses exemplos é o nacemento do grupo Zarandela, do que forma parte o noso convidado. É un grupo de 4 intérpretes moi novos, que nacen ata de escola, e son o futuro da zanfona en Galicia e máis alá. contentos e contentas de contar no noso colexio cun dos intérpretes de Zarandela, Uxío.
imos dar comezo a esta entrevista dándolle grazas ao Xío e ao seu pai, tamén músico profesional, por permitirnos facerlles unhas preguntas. Ola aos dous, benvidos a este programa. Hola. Benvidos, moi gracias. Antes de nada, como coñecestes este instrumento e que foi o que máis vos chamou a atención del? Meu pai levoume ao Celme de Zanfona, que é unhas sesións donde se toca. Entón, levoume e díxome que íbamos dar unha volta. Levoume e na zona bella había en cada esquina repartidas escolas de zanfona por Galicia. Entón, levoume, eu en canto vin que empezaron a tocar, foi, papá, quero tocar isto. Pois eu coñezo a zanfona dende moi pequeniño, gracias aos discos que me puña meu pai de Milladoiro e de Fuxan os Ventos, grupos importantísimos, e Fuxan os Ventos precisamente un grupo de aquí de Lugo, que foron dos primeiros que intentaron levar a música tradicional ao gran público, o público de todos os días, en sacalos do mundo puramente solo da música tradicional. E dende aí foi unha historia de amor co instrumento ata que un día o Xío pediume que quería empezar a tocar a zanfona. Eu son músico de toda a vida, músico profesional, e entonces dixen, pois este é unha gran oportunidade para que aprendamos os dous. É unha viaxe que estamos facendo xuntos, que estamos disfrutando moito. Uxío, por que decidiches tocar este instrumento? A min sempre encantoume o son dos instrumentos de corda. Que pasa? A maioría resultábame un pouco difíciles. Eu tiña un piano e xa o tocaba un pouco de vez en cando. Pero que pasa? Este instrumento asemellábase e era un pouco máis parecido e sinxelo de tocar, pero todavía conservaba ese son que tanto me gustaba. Pois no meu caso sempre tiven ganas de tocar a zanfona porque é un instrumento, unha sonoridade increíble e que ten un peso extraordinario como portador da nosa tradición, non? Entonces, esta foi unha oportunidade increíble para comezar co instrumento e a verdade é que levamos disfrutado moitísimo en este camiño xuntos e, bueno, gracias a eso tamén, pues incluso fixemos vídeos que se viralizaron e levan millones de visitas por todo o mundo, que é increíble, porque algo tan tradicional, tan galego, que están escoitando en todas as esquinas do mundo. Que é o que máis che gusta de tocar a zanfona? Que sentes? A min gústame que este instrumento é un instrumento que ten moitísimo tempo de historia e que, se non fora por xente moi importante como Faustino Santalices, estaría caendo no olvido. Entón, gústame saber que estou axudando a recuperar un instrumento con tanto tempo de historia. Que é o que máis difícil che resulta de tocar a zanfona? Sen moitas dudas, a verdade, o can. Porque é unha corda que ten unha pequena peza enganchada. E esa peza fai percusión na tapa. Entón, dependendo da velocidade que leves ca roda, fai unha percusión ou outra, e coordinar eso mentras tocas non é doado. Como se vos ocorreu a idea de crear o grupo da Zarandela? Principalmente foi idea do meu mestre, Germán Díaz. Estábamos indo a clases normal, charlábamos, tocábamos, unha clase normal. Entón, propúxonos formar este grupo. Cantas horas ensaiades a semana? Depende tamén das circunstancias, porque outros días, outras semanas estou máis ocupado, hai outras que estou máis libre. Eu sempre intento dedicarlle un pouco de tempo, pero é verdade que tampouco lle podo dedicar todo o que se merece. Onde actuastedes a primeira vez? Tedes previstas máis actuacións? A primeira vez que actuei no meu grupo Zarandela foi no Festival de San Froilán. E foi un estreno, estuve co resto dos intérpretes, estuve co meu profe, se leu todo bastante ben, a verdade, e eu estou satisfeito. Teño que decir que nese concerto foi na Praza de Santa María con un cheo absoluto. Foi un grandísimo éxito.
Como te sentes cando actúas diante de público? A verdade é que me sento ben saber que a xente que me está vendo ou escoitando está disfrutando do que toco ou digo. A min faime sentir ben e no fondo sei que estou facendo feliz a xente que coñece ese instrumento, que simplemente que lle gusta a música ou que ven por pasar o rato. Imaginaste de maior tocando ou adicándote profesionalmente a este instrumento? A verdade é que de momento teño máis como afección, pero non se pode descartar a idea, xa que este é un instrumento que é moi bonito, ten moito tempo e moitas cousas que hai que rascar, hai que dedicarlle as súas horas. En resumo, eu non me vexo de momento do todo, pero non se pode descartar esa idea. Agora imos falar co teu pai. Que pensou cando Uxío decidiu tocar a zanfona? Sorprendeu-no? Pois foi unha grandísima sorpresa. Como Uxío contou antes, aquí en Lugo organizanse todos os anos unhas jornadas que se chaman Celme da Zanfona. E fai uns anos, na segunda edición, convidaron a todas as escolas de zanfona de Galicia a participar en estas jornadas e un domingo pola mañán convidaron a cada escola a tocar nunha esquina da zona bella. Entonces paseabas e ibas escoitando os distintos grupos. Entón, eu como músico temos a casa chea de instrumentos e o Uxío non se acaba de decidir por un ou outro, gustabanlle todos, e cando viu a zanfona por primeira vez díxome: papá, quero tocar este instrumento, non sei como se chama, pero quero tocar ese instrumento. E foi un momento moi especial porque foi algo que realmente saliu del, que lle apaixonou, que lle gustou moito, e entonces, bueno, para min foi unha alegría enorme. Que cree que lle aporta a zanfona á música e no caso de Uxío ao seu desenrolo musical? Bueno, a zanfona é un instrumento realmente fascinante que ten máis de 1000 anos de historia. Aparte, unha historia que é moi nosa, porque a primeira zanfona que coñecemos está no Pórtico da Gloria en Santiago de Compostela, e a partir de aí foi instrumento que estivo nas cortes, viaxou por todo o mundo, por toda Europa, pasou por todos os ámbitos, despois pasou a ser a música da transmisión oral cos cantares de cego. É un instrumento extraordinariamente rico, non? E en canto ao desenrolo musical de Uxío, a verdade é que é unha maravilla. Velo canto disfruta. Teño que decir, vamos a clase na Tradescola, aquí en Lugo. Temos un mestre extraordinario que é Germán Díaz, que é un auténtico luxo, porque é posiblemente o mellor, ou senón dos mellores músicos do mundo, e o temos nesta cidade, temos o privilexio de poder facer aulas con él. Entón estamos realmente moi, moi contentos. Desde a súa experiencia como músico, como viu a creación do grupo Zarandela do seu fillo? Ben, como comentaba antes, o noso mestre Germán Díaz tiña un grupo de nenos dentro do alumnado que tocan extraordinariamente ben. É algo que non ten sentido, tocan moi, moi, moi ben e son fantásticos e moi traballadores. Entonces dixo, estes nenos necesitan que realmente escoite e disfrute a xente a música que fan, e decidiu botar adiante este proxecto xunto con outros mestres da Tradescola para botarles tamén un cable, e a verdade é que xa tocaron en moitos festivales moi grandes, incluso un deles foi o festival máis grande de zanfonas de Galicia, e estaban todos os zanfonistas de Galicia alucinando como tocaban os nenos. Vostede tamén toca zanfona. Tocades xuntos e compartides momentos musicais? Sí, dende logo que sí, é unha das cousas que máis me gusta. Aparte de que na nosa escola, na Tradescola, pois tocamos moitas veces xuntos, facemos actuaciones hasta fin de curso, ensaios, todo tipo de cousas. En casa tamén tocamos xuntos de vez en cando, e el tamén, cando quere practicar as pezas, pídeme: papá, por favor, vamos a practicar estas pezas novas xuntos. E tamén eu, cando sei que pezas vamos a practicar, digo: mira, vamos a practicalas primeiro antes de ir a clase, e xa verás como vamos genial. Pensa vostede de que a zanfona está revivindo aquí e no resto de Galicia? Ben, agora a zanfona, como antes explicaxedes, a comezos do século XX estaba prácticamente olvidada, non quedaban músicos que tocaran a zanfona.
E houve un señor, Faustino Santalices, que dixo, isto non se pode perder. Entón se dedicou a recopilar información, recopilar instrumentos e intentar mostrar a xente o fascinante que era o instrumento. De feito, as primeiras grabaciones que se fixeron de música en Galicia, unha desas 3 grabaciones foi a de Faustino Santalices, grabando Cantares de Cego ca zanfona, que é a grabación de zanfona máis bella do mundo. E despois pasou por moitas etapas. A Deputación aquí, xunto co Central, o Taller de Instrumentos Tradicionales, loitaron por recuperar esas zanfonas e aprender a construílas de novo. E agora, a nivel mundial, a zanfona é un instrumento europeo, pero agora se está tocando zanfona en todo o mundo. Temos xente tocando en Australia, en Japón, por todos os Estados Unidos. Estamos nunha idade de ouro. É realmente fantástico. Cada vez hai xente que toca mellor. É unha maravilla. Pois isto era todo o que vos queríamos preguntar. Moitísimas grazas aos dous por acompañarnos o día de hoxe. Foi un placer que compartidades con todos nós a vosa experiencia coa zanfona e desexámosvos moito éxito co voso grupo. Seguide traballando para que este descoñecido instrumento sexa cada vez máis coñecido. Pero non queremos que marchedes sen nos interpretar unha canción coa zanfona. Preparádevos. A todos os que nos escoitades, despedímonos coa actuación destes 2 grandísimos músicos. Moitas grazas por estar aí. Ata a próxima emisión. Tiña un canciño que veu da marola e baila o fandango, e baila o fandango, e baila o fandango, unha perna sola, e baila o fandango, unha perna sola, unha perna sola. patas de atrás e toca coas
coas uñas o chascarras chas. E toca coas uñas, e toca coas uñas, e toca coas uñas o chascarras chas. Fantástico programa de posta en valor dun instrumento milenario tan arraigado á nosa identidade e ademais con entrevista e actuación en vivo. Gran traballo, gran proxecto deste alumnado. E imos a continuación co seguinte conxunto de rapaces e rapazas que non sei por onde estades. Estades preparados, preparadas? Non vos localizo coa vista. Papu de Albeiros, estades por acó? No. A ver se alguén me localiza os... ¿Sí? Están aquí, vale. Vale. Xa veñen, vale. Pois, moitísimas grazas. Ola, bons días, ouvintes. Eu son Xosé Manuel, estamos aquí para representar o centro de Papu de Albeiros e hoxe temos a honra de entrevistar o investigador e escritor Xan Ramiro Cuba. Xan Ramiro Cuba é un referente no que se refire á recollida de textos de tradición oral, como lendas, contos e mitoloxía. Durante anos traballou para a Deputación de Lugo e no Museo Provincial. E tivo unha moi froitífera colaboración co equipo da Chaira e tamén con outros investigadores como Reigosa, entrevistado o ano pasado, e Miranda. Para a nosa entrevista escollemos un total de 6 preguntas que vamos a fondar no seu traballo. E sen máis, imos falar con o noso autor. Xan Ramiro, cal considera que é a situación actual do patrimonio inmaterial de Lugo? Estáse perdendo ou estás adaptando a novos tempos? Ben, diante de nada, moitas grazas por convidarme. A pregunta que me formulas é moi complexa. É difícil responder a eso. Eu móvome máis ben no ámbito da literatura de transmisión oral e outros aspectos do patrimonio inmaterial resultanme un pouco máis arredados, non? De todas maneiras, eu penso que falaría do patrimonio oral de Galicia, máis que do de Lugo, en concreto, está nun bo momento. Os primeiros investigadores que se preocuparon por recoller
Patrimonio Inmaterial xa falaban de que estaban recollendo o último, os residuos de algo que ia desaparecer. Curiosamente, a finais do século XX e aínda hoxe moitos grupos que fan traballo de campo recollen pezas que aínda nunca se recolleran en Galicia. Polo tanto, eu penso que adaptándose aos tempos, porque todo se modifica, vivimos un bon momento do patrimonio inmaterial. O patrimonio inmaterial ten aspectos que non son a transmisión oral, a do propio idioma, a dos ritos, a das festas, e o que son os distintos xéneros da literatura. Hai aspectos que son transmisión de saberes sobre oficios, sobre técnicas, sobre construcións. Ao mellor hoxe resulta que imos por un camiño e vemos un valado de pedra, e iso é patrimonio, por certo, declarado pola UNESCO Patrimonio Inmaterial da Humanidade, e ese muro está degradado ou non. Hoxe, ao mellor, non atopamos unha persoa co oficio necesario para volver erguer un muro desas características, pero temos aí unha mostra de algo que resistiu o paso dos anos, como os hórreos, que a pesar da degradación dos conxuntos de arquitectura patrimonial, pois acaban de ser declarados tamén polo goberno patrimonio inmaterial. No que respecta concretamente á literatura de transmisión oral, nas últimas décadas houbo un avance moi importante no que se refire ao seu estudo. Fixéronse catálogos xerais do romanceiro en Galicia, do conto de tradición oral, que o fixo Camiño Noia, con aportacións de outros moitos investigadores, e fixéronse traballos importantes de recopilación. O feito de que hoxe determinadas mostras destas literaturas non estean tan vivas non quere decir que non tuvesen unha vitalidade. Por outro lado, quedan recollidas e hai testemunhas de que estiveron aquí, e tamén se van adaptando aos tempos, ás novas tecnoloxías. Hoxe hai neolendas, lendas urbanas, que non había antes e que hoxe están vivas, porque o importante do patrimonio inmaterial, como di a UNESCO, é que sexa un legado que se transmite de xeración en xeración e que seña algo que está vivo, que crea comunidade e que queda como un testemunho para o futuro. Moi ben, Xan. Falando de lendas, por que decidiches investigar temas como as lendas, cousa tan curiosa? Ben, eu xa teño uns aniños, entón, cando me criei-me nun medio rural, e desde que tiña 2 ou 3 anos, a miña bisaboa, a carón dunha lareira, a miña aboa, contábanme contos que non esquecín nunca. Tamén lendas, eu non sabía o que era eso. Empeceime a interesar polos temas da etnografía en xeral cando comecei estudos de filoloxía e empecei a coñecer o traballo etnográfico da xeración nós, de xente como Risco e outros. E daquela empecei a traballar un pouquiño nesto, facendo algún programa de radio en colaboración co Clube Cultural Valle Inclán, do que era membro e do que fun directivo, e aí empezou o xerme de todo o que veu despois. Os primeiros traballos que publiquei, os primeiros traballos de campo que fixen en colaboración con outras persoas ou só, foron sobre os cruceiros, que tamén son patrimonio inmaterial, porque hai sempre un relato detrás do que significa erguer un cruceiro. Xa o dicía Castelao nas cruces de pedra na Galicia e nas cousas, onde hai un cruceiro houve un pecado. Hai un cruceiro porque está nun cruce de camiños, porque ali
houve unha morte, houve un crime, houve algún feito que deu lugar a que alguén erguese ese cruceiro. Entón, os primeiros traballos que fixen foi de catalogación de cruceiros no Concello de Lugo, moi preto de onde ti és, estiven por ali catalogando cruceiros con Antonio Reigosa e con Fernando Arribas. E despois empecé no mundo das lendas da Terra Chá, recuperando cousas que me contaban na casa e lendo algúns traballos que se publicaron nos anos 60 e 70, sobre todo os do poeta de Vilalba, Xosé Lois García Mato, o Guedelliñas, que publicou unha interesante recopilación de lendas chairegas no Progreso, e aí estivo un pouco o inicio dos primeiros traballos que eu publiquei sobre lendas da Terra Chá e sobre os seres míticos que están protagonizando esas lendas. Nos teus estudos sobre o noso patrimonio inmaterial da provincia, que traballos che resultaron especialmente interesantes e nos que che gustaría que nun futuro outras persoas afondasen o seu estudo? Vamos a ver, hai materia para afondar constantemente. Eu creo que o traballo máis importante que fixemos foi crear o equipo Chaira, no que estivemos 4 persoas que traballábamos no museo naqueles anos. Isto foi nos anos 90, os inicios, eran Mercedes Salvador, Ofelia Carnero, Antonio Reigosa e eu mesmo. Creamos un equipo e un programa moi ambicioso de recollida de literatura oral nos distintos concellos da Terra Chá. Houve unha convocatoria pública de axudas da Xunta de Galicia para realizar estes traballos e presentamos un proxecto moi ambicioso que incluía 12 concellos, que incluía visitar todas as parroquias e facer entrevistas individuais ou reunións de grupos na que gravábamos todo o material que buscábamos, que era fundamentalmente xéneros narrativos, contos, lendas e romances. Non desbotamos recoller calquera outra cousa, historia oral, descripción de como era a vida de antes dos traballos. Unha vez que estábamos ali, recollíamos todos eses materiais, aínda que o noso obxectivo principal era a literatura de tradición oral. Todo ese material foi gravado, creamos unhas fichas de cada unha das pezas, entregámolas na Xunta e ali están a disposición de investigadores ou de quen os queira consultar. Ese arquivo, inicialmente na Terra Chá, foi o traballo máis importante desde o meu punto de vista destes anos. As axudas da Xunta acabáronse e o traballo viuse reducido no territorio. Só puidemos facelo en 3 anos, cada vez as axudas eran menos e podíamos abarcar menos territorio. Pero o equipo estaba constituído e seguiu adiante. E o seguinte traballo que fixemos, creo que o máis maduro, porque xa tiñamos unha experiencia que cando iniciamos na Terra Chá non tiñamos, foi no Concello da Pontenova, onde estivemos un ano percorrendo todas as parroquias, esta vez coa axuda do Concello da Pontenova, e recollimos un importante arquivo que está depositado ali no Concello da Pontenova, e deu lugar esa recollida a unha publicación que foi pola vila na Pontenova, que ten unha característica importante que nós aplicamos sempre nos nosos traballos, que é unha información sobre cada peza. Se son contos, hai que adxudicarlles o número de tipo de conto que é nun catálogo universal que existe e que foi ignorado polos investigadores de Galicia prácticamente dende sempre. Houbo aí unha excepción na época do Seminario de Estudios Galegos, nos traballos que se fixeron en Melide, donde hai risco e os demais xa empezan a asignar un tipo aos contos, un tipo do catálogo universal de Arne Thompson, uns investigadores fineses que foron os que crearon ese catálogo que despois se foi ampliando por outros investigadores. Entón, sempre procuramos saber exactamente que conto tiñamos diante, dar datos sobre a persoa
que nos lo facilitou a idade que tiña o lugar. E cando había lendas, sempre fixemos algo que é vital na recollida da transmisión oral sobre as lendas, que é coñecer o lugar da lenda, onde se orixina esa lenda, se é nun penedo, se é nun río, se é nunha fonte, nun castro, noutro resto arqueolóxico, nunha mámoa. Entón, sempre que nos contaban unha lenda referida a un destes lugares, íamos visitar ese lugar, fotografiálo, indicar as coordenadas nas que estaba situado, e todo eso enriquecía o conxunto do traballo. Moi ben. Que destacarías do teu traballo en proxectos conxuntos sobre o noso patrimonio xunto con Xosé Miranda e Antonio Reigosa? Semella que a colaboración foi moi frutífera. Ben, eso é unha fase posterior ao que foi o equipo Chaira, pero baseábase fundamentalmente no importante arquivo que tiña o equipo. E entón, Antonio Reigosa era do equipo Chaira, como a min, e Xosé Miranda, un amigo de mozos, tamén dos dous, un grande escritor, e creamos outro equipo, este para abordar uns proxectos que botábamos en falta. Un era, non temos en Galicia unha colección de contos populares dedicada ao público infantil e juvenil ben ilustrada. Si había, as editoriais preocuparanse de editar os contos dos Grimm, de Perrol, contos das coleccións máis importantes de contos europeos, moi ben ilustradas. Todos os rapaces tiñan acceso a eso, pero os nosos contos non. Entón, creamos a colección Cabalo Buligán, que tuvo 20 tomos no seu desenvolvemento, e aparte de reescribir os contos a partir de versións orais inéditas que tiñamos do equipo Chaira, e revisar todas as variantes dese conto que nós coñecíamos que se publicaran en Galicia dende o século XIX, con un pioneiro moi importante que foi Vázquez Saco e Arce, perdón, un crego que foi o gran recopilador de contos galegos do século XIX. Pois creamos esa colección e catalogamos os contos. En certa maneira estábamos avanzando xa algo que non existía en Galicia, que era o catálogo tipolóxico do conto tradicional galego. Si existía un da Península Ibérica moi importante, de Camarena e Chevalier, que foi moi valioso para toda a xente que se dedicou ao estudo do conto tradicional. Ben, deixo aí porque creo que me estou pasando na extensión das respostas. Que lugar ocupa na nosa tradición literaria oral o tema do maravilloso e máxico que tanto semella para atraer as novas xeracións? Bueno, deixei algo na resposta anterior que teño que aludir, que é outro dos traballos que fixemos con Reigosa e Miranda foi o Dicionario dos Seres Míticos Galegos, que creo que no seu momento foi unha obra que marcou unha época. Non foi nin máis nin menos que tratar de sistematizar de alguna maneira todo o que había recollido sobre lendas, mitos, nos que aparecen uns personaxes maravillosos que son os seres que nós chamábamos míticos. Eso non quere decir que eses seres sexan sempre seres con apariencia humana, animais que se transforman en distintas apariencias. Tamén hai plantas que son seres míticos porque teñen unha vida e unhas funcións no folclore, na tradición. Están os penedos e está toda a explicación que as lendas dan a orixe de cousas que resultan significativas na paisaxe ou na historia dos lugares, os restos arqueolóxicos, por exemplo. E entonces aí están os mouros, as mouras, os trasnos. Antes falaban aquí os rapaces de un dos colexios da Santa Compaña. Nós preferimos chamar de Compaña porque santa non é. É dicir, é realmente algo moi espeluznante, non? Si encontramos referencias xa do século XIX sobre a Compaña que fan dela algo pouco santo, é pouco recomendable tropezar con ela. Ben, ese traballo
foi moi importante, dai derivou a pequena mitoloxía de Galicia, xa pensada para lectores infantís e xuvenís, ilustrada, tamén editou Edicións Xerais de Galicia, e outros publicacións de contos como foron os Contos Colorados, que foi a primeira recopilación de contos eróticos da tradición oral que se fixo en Galicia. Curiosamente, estaban publicados antes, varios anos antes, os contos pilleirentos dos bretóns, que son exactamente igual que os nosos, porque algo que ten o folclore e a transmisión oral é que é común, por lo menos a toda Europa, e ás veces a zonas moito máis amplias. Os contos maravillosos, moitas cousas veñen da tradición indoeuropea, das 1001 noites. É algo que é universal. Defínenos a nós na medida en que os expresamos en galego e creamos as nosas adaptacións. Nos nosos contos de animais rara vez aparece un oso, pero o lobo aparece constantemente, ou o raposo. Pero os contos... A serpe das alas. Claro, a serpe das alas é outro mito universal, en realidade é un dragón. As lendas sobre serpes están moi relacionadas coas mouras e co restos arqueolóxicos, sobre todo con castros e mámoas. Moi ben. Non che respondín a esta, volvín a anterior. Volvín a anterior. Sí. Entón, sitúame outra vez, digo algo sobre... Iba de que destacarías do teu traballo como investigador para o Museo de Lugo. Ben. Na Deputación sobre o noso patrimonio inmaterial, se hai algún novo proxecto en marca? Ben, eu estou xubilado, entón non teño proxectos con respecto a estas dúas institucións. O traballo que fixemos ali, primeiro, está relacionado co equipo Chaira, que se creou no museo. E o museo tamén publicou un libro que é unha recopilación do que recollemos do Concello de Abadín, que se chamou Da Fala dos Brañegos. A Deputación publicou pola vila na Pontenova. Entón, houve unha relación entre o noso traballo, concretamente o meu, con esta outra faceta da tradición oral. Despois, eu, os últimos anos da miña traxectoria laboral, non os pasei no museo, estiven ao cargo do Servizo de Publicacións da Deputación de Lugo, e aí tiven ocasión de publicar libros de varios investigadores con temas referidos ao patrimonio inmaterial. Agora que estamos, vouche facer outra pregunta fora de temario. Un dato curioso que nos ocorreu onte sobre a palabra pola vila. Sí. Que significado poderíamos dar? Simplemente unha reunión de veciños da veciñanza para falar dos seus contos? Ben, pola vila é unha palabra que está restringida a un territorio, non é común a toda Galicia. E ese territorio é fundamentalmente a comarca da Fonsagrada e as zonas limítrofes. Na Pontenova, na Fonsagrada, as reunións de veciños que se xuntan nunha casa, bueno, isto hoxe é menos frecuente, pero era algo cotiá na vida da xente que unha vez feitos os traballos se reunisen nunha casa ao redor dunha lareira ou dunha cociña bilbaína e contasen contos, xugasen as cartas, cantasen algunha cantiga ou falasen das cousas da vida cotiá e do que xurdira. Entón, pola vila equivale, tamén podía estar relacionado con algún traballo, como eran as esfollas do millo ou outras cousas que se facían. Mentras estaba contando todo isto, podía suceder unha pola vila. Nestas zonas da Fonsagrada da Pontenova había o costume de organizar tamén bailes para os que se chamaba un cego ou unha cega. Nesa zona circularon cegos que foron moi importantes na transmisión da literatura de transmisión oral de Galicia, como foron Florencio da Fontaneira ou Modesta Fernández da Fonsagrada, sobre a que se acaba de publicar un estudo. Entonces, esas xuntas, aparte de pola vila, tamén se chamaban cegadas, porque estaban amenizadas por un cego. E o mellor para pagarlle ao cego, a xente facía un sorteo dunhas mazás, a xente pagaba por esas rifas, con eso pagábaselle ao cego e facíase o baile nunha corte que previamente se estraba
con palla, e ali, no mesmo sitio onde tiña que dormir o gado pola noite, había un baile. Eso era unha polavila, unha cegada. Hai unha descripción fermosísima do que é unha polavila nun libro moi pouco coñecido que publicou nos anos 20 un crego que era da Pontenova que se chamaba Xosé María López e que titulou Contos de Polavila, que en resumo en galego da zona da Pontenova, que ten unhas características moi particulares como da Fonsagrada, está describindo exactamente o que pasa nunha polavila e danos ata o repertorio das cancións que se están a cantar ali e dos romances. Entón, poucas cousas definen tamén tan ben o que é unha polavila como o que describe o bo do Xosé María López nese libro. Moi ben. Pois xa para rematar, imos ca derradeira pregunta que che vou a facer, e fala de que este ano as xornadas literarias e de tradición oral tivemos ocasión de escoitar a conferencia de Adrián Méndez sobre o tema da polavila. Sí. Segundo os teus estudos dedicados a esta materia, que valor crees que aporta esta manifestación? Ben, moi importante. A polavila, como outras reunións, como as fiadas, as ruadas, son un momento propicio para a transmisión. Polo tanto, algo moi importante. A transmisión ten que darse nunhas condicións. Pódese dar, como me pasou a min de neno, estar sentado nun escano coa miña bisaboa que me entretiña facéndome uns garabullos a falta de outros xuguetes para que eu simulase que os garabullos máis grandes eran vacas e os máis pequenos eran becerros, e ao tempo contábame os contos do raposo que voaba as boas do ceo e viña berrando polo aire: ai meu rabo guiandeiro, guíame o bico dun palleiro, porque quería caer en blando, pero ao final cae e espétase no palleiro. Entón, había un momento propicio. A miña bisaboa sabía moitos contos e quería que eu tamén os soubese e, ademais, quería entreterme. E se eu a cansaba moito porque lle pedía máis, despachábame con un conto breve, non? Érase unha muller e un cesto e non sei máis desto. Ou érase unha muller e unha canada e non sei máis nada. Creo que podemos deixalo aí porque debemos pasar o tempo que estaba previsto. Pois moi ben, moitas gracias, Xan, polas túas respostas, por ser tan ben detalladas. E nada, queremos agradecer a túa presenza no programa e, ao mesmo tempo, dicir que foi unha experiencia moi proveitosa e poder contar contigo en outras ocasións, e tamén dar un sincero agradecimento de parte do EPAPU ao programa Ponte nas Ondas por ternos permitido participar nel. E para rematar, despedímonos de todos e todas vos, agardando que o programa resultara do vosso grado. Moitas grazas. De calor. Para visitarte. Meninas, vamos ouvir, ai que ouvir é coisa boa. Meninas, vamos ouvir, ai que ouvir é coisa boa. Eu já vi dançar o vir. Dicía logo que estamos aquí dende as 10 da mañá, son as 2. Estivemos nos Ancares, estivemos en Sarria, estivemos en Lugo, andivemos pola Terra Chá e non podemos irnos sen traer hasta aquí a estes rapaces e estas rapazas do IES de Perdouro e en Burela. Así que, por favor, achegádevos e a vosa quenda. Adiante. Aventos de papel, non te vexo despegar, e que desme dos paxaros son prefires descansar.
días a todas e a todos. Somos un grupo de alumnado de terceiro ESO e psicobásico do Esperdouro de Burel. Hoxe imos facer un programa especial de Proxecto Neo, un espazo radiofónico no que prestamos especial atención aos neofalantes desde unha perspectiva multicultural grazas a 42 nacionalidades que convivimos en Burel. Somos Belanice, Mauro, Tristán, Leonor, Isaías e Senabú. Coa nosa intervención de hoxe, queremos recordar que Begoña Caamaño foi unha figura moi salientable no xornalismo de rúa e no xornalismo crítico, que busca resolver problemas sociais. Como a ela, nós hoxe seremos locutores e imos centrarnos en destacar algunhas das súas declaracións que conservamos en artigos de entrevista e radio. As súas afirmacións están plenamente na actualidade e imos demostrarlo. Bo día, Mauro. Begoña Caamaño dixo que un idioma é algo precioso, único, o froito de séculos de traballo, cultura, discusións e consenso. Engadiu que a desaparición dunha lingua de calquera debería ser considerada un drama para o conxunto da humanidade. Está de acordo con esta afirmación? Claro que sí. O galego naceu a partir do latín e foi cambiado e evolucionando durante séculos. Moitos autores publicaron as súas obras en galego e moitas persoas traballaron e traballan para que continue, empregándose o galego en todos os ámbitos da sociedade. A parte diso, houve que poñerse de acordo para chegar a ter unhas normas ortográficas e gramaticais comuns. E é certo que se deixara de falarse resultaría negativo. Non só para iso os galegos, senón para calquera persoa porque, por exemplo, todas as obras literarias que se levan escrito en galego deixaran de comprenderse e non poderíamos acceder a poemas, novelas, obras de teatro que hoxe xa forma parte da literatura universal. Moi ben, Mauro. Hola, Tristán. E que opinas ti sobre o que dicía Begoña sobre a liberdade? Ela afirmaba: semella que cada vez hai máis xente disposta a renunciar á liberdade por un falso concepto de seguridade. Convenceron-nos de que a liberdade a hai que mercar. Deberíamos falar ben do que estamos dispostos a arriscar para non perder. Begoña tiña razón na súa afirmación. Estamos cómodos na nosa zona de confort. Ás veces, aínda que nos pasen cousas inxustas, ou vexamos que lles pasan os demais, non protestamos, non facemos público e deste xeito as injusticias perpetúanse. Se non nos gusta o mundo en que vivimos, hai accións que nos poden emprender para cambiálo. Se perdemos completamente a liberdade, non podemos expresar as nosas ideas. Teremos moito máis difícil cambiar as cousas cando estas sexan inxustas. Polo tanto, temos que arriscar e intentar que as circunstancias que nos tocan vivir sexan máis xustas e poidamos expresar sen censura. Así é, Tristán. Creo que todos estamos de acordo nisso. Bo día, Leonor. Cal é o teu parecer sobre o seguinte? Somos aquilo en que queremos converternos, aquilo que aspiramos a ser, un proceso, un devir. Pois eu penso que realmente é assim, que cada um vai construindo o seu futuro, ainda que não sejamos muito conscientes. Com as decisões que tomamos e nos conformando que seremos o dia de amanhã. Então é importante que vayamos tendo aspirações, pensando como nos gostaria ser, em que nos gostaria trabalhar. Cada unha e cada un de nós ímonos construindo a nós mesmos. Justamente, Leonor. Imos agora con Isaías. Bo día, Isaías. Agora é o momento de que nos dê a tua opinión sobre o que Begoña deixou dito. Das famosas virtudes teologais que eroso coa esperanza, cambiou a fé polo coñecimento e a comprensión, e a caridade pola xustiza e a solidariedade. Eu, como a Begoña, penso que vivir con esperanza fai que nos sintamos mellor. Cando algo produce que estamos abatidos, vivimos máis felices e temos esperanza que xa perdemos. Por outra parte, a razón dinos que debemos creer no coñecemento, nos avances científicos, que só coa fe hai moitos problemas que non se poden solucionar. Ademais, máis que comprender aos demais, temos que asegurarnos de tratalos de maneira xusta e de ser solidarios cando outras persoas nos necesiten. Non se trata de dar algo a alguén por caridade, trátase de ter empatía, de poñernos no seu lugar e solidarizarnos co que lle pase para poder axudar. Moi ben, Isaías, completamente de acordo. Imos agora escoitar a outra das nosas compañeras. Bo día, Senabú. Que che parece a ti a seguinte declaración de Begoña? Cada quen construí as súas relacións. Para min, a condición indispensable é a honestidade, tamén a lealdade. Por o demais, só entendo o amor cando me fai libre.
afouta e inteira. Pois que eu tamén valoro que os meus amigos sexan honestos comigo e que me demostren que a súa amizade é leal. Hoxe en día é moi fácil falar mal de outras persoas nas redes sociais. Temos que ter moito cuidado con iso e debemos ser honestos e leais cos amigos, defendelos e non falar mal deles. É moito mellor decir as cousas en persoa cando non estamos de acordo con algo. Falar por detrás só crea mal ambiente. En canto ás relacións de parella, non deben acotar a túa liberdade. O sentimento entre ti e a túa parella debe ser de confianza e non pode limitarche a donde queres ir ou con quen. Tens que ser ti mesma ou ti mesmo e non perder ninguna das túas facetas como persoa. Porque teñas parella, eu creo que ela tiña razón. Pois, moitas grazas, amigos, realmente Begoña era moi sabia en todo o que dicía. O seu pensamento é moi actual. Oxalá teñamos sempre presentes estas ensinanzas que elas nos deixou. Unha fala que enamora, unha ponte que achega sobre as ondas da memoria, caro Atlántico nos leva a lembranza de cancións, estimula as nosas voces nas ondas da tradición, atopamos novas fontes, nin raya nin mar lonxano, nin distancias nos separan, cando todos escoitamos con orgullo a nosa fala. Ondas novas van, ondas cara ao mar, ondas chegarán, ondas alemán. Ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta feira Ben, agora tóconos a nós, Mayra Iker, en representación do alumnado de cuarto da ESO PDC do IES Perdouro. Nós tamén tomamos como referente do que imos facer citas de Begoña Camaño, que son extractos dunha entrevista que se lle fixo no seu día. Pareceunos que esta autora e as súas reflexións están de plena actualidade e máis sabendo que a escritora homenaxeada este ano na festividade das nosas letras. O traballo que desenvolvemos consistiu nunha breve análise e reflexión sobre cita delas. Escoitade con atención e invitámosvos a reflexionar canda nós sobre o que o Begoña di. En primeiro lugar, temos esta cita. Creo que sempre, por riba de todo, debemos ser conscientes de que nunca seremos inocentes en termos absolutos. Esta cita suxire que todas as persoas sempre cometemos algún erro, que nos fai ser culpables de algo. Por este motivo, ninguén está en condicións de xulgar a ninguén. Ten sentido participar na actual orde mundial? Ou hai que mudar esa orde que en realidade é un caos mundial? A autora parece apuntar a idea de que hoxe en día o mundo é un lugar caótico no que é imposible chegar a un acordo. Entón, en primeiro lugar, os nosos gobernos deberían administrar ben os seus gobernos para, a partir de aí, comezar entre todos a construir. A cousa que máis medo me dá é o poder con impunidade, a capacidade de facer e desfacer sen ter que render contas nin asumir responsabilidades. Nesta cita, a autora amosa a súa preocupación sobre o que os nosos gobernantes poidan actuar sen dar explicacións nin asumir consecuencias. É o momento de non cambiar as regras, senón do xogo. É o momento de mudar o mundo, de cambios profundos e estruturais, pero tamén conceptuais. É o tempo de feminismo, é dicir, da xustiza, da igualdade, da liberdade, da dignidade e tamén, por que non, da felicidade? Esta cita suxire que só cando o home e a muller sexan considerados en igualdade, a nosa sociedade sí que poderá experimentar un profundo cambio cara a xustiza, a liberdade ou a felicidade. A ignorancia condúcenos á pobreza, a miseria e non só nun sentido económico.
A falta de coñecemento leva á alineación á falta de liberdade. Begoña Camaño reflexiona aquí sobre o feito de que non ter información fainos persoas fáciles de adoutrinar e controlar, polo que ser críticos fainos libres. Así pois, a pobreza da que fala a autora non é económica, senón a espiritual. Queremos ser cidadáns, comportarnos como persoas maduras e responsables dos nosos actos, ou simplemente deixar que nos leven pola man. Que é o que entendemos por democracia? Só pan e circo? A autora incide na idea dunha visión superficial da democracia. Reducila a comodidade e o entretemento e anima a entendela como participación activa, consecuencia e responsabilidade cidadás. Os medios de comunicación de masas teñen ese efecto de facer que se esquezan as cousas importantes, como se xa non fosen porque xa non están da actualidade. É unha sociedade que esquece, é tamén unha sociedade que non pide responsabilidades aos causantes do mal. Nesta cita, a autora dá de cheo no principal problema que teñen moitos gobernos actuais. Xestionan mal os recursos de todos nós e para evitar ter que dar explicacións entreteñen a sociedade con programas televisivos de calidade nula. Con todas estas reflexións dámonos conta de que Begoña Camaño é unha autora que nos convida a dar unha volta a cuestións que nos inquedan a todos onte, agora e sempre. Agardamos que vos gustara. Grazas a todos e a todas. Agora sí. Non sei se non vos pareceu un remate imposible de mellorar. Esa mensaxe que temos que dar sí ou sí se somos humanos. Non pode haber este tipo de comportamentos sin responsabilidades, non pode haber estes xenocidios. Non pode estar pasando isto nun lugar como Palestina ou como Líbano. É imposible. O corpo non nos para se aceptamos algo así. Que haxa paz e que haxa xustiza, que haxa igualdade. E, sobre todo, permitídeme, agora que nos estamos despedindo despois destas 4 horas, despedirme con libros, porque é a mellor ferramenta esa e o contacto cos demais na oralidade, unha das mellores maneiras de protexernos, de ser fortes. Hai uns días estaba cos meus pequenos no río traballando e mirando como que bichos hai, que plantas hai, aínda que eu non son botánico nin nada polo estilo, pero sí que trato de ofrecerlles a posibilidade de estudalo. Atopamos unha rá, tivemos que identificala, coñecer, saber que é unha rá patilonga, que cor ten, que textura ten cando a collemos, enda que non deberamos, como se recoñece, como ten iso que se lle ve na cabeza, iso xenera sensibilidade, iso xenera amor e xenera respeto polo río. E ese coñecemento, temos que sair das aulas os mestres, temos que contactar co mundo para que todos os rapaces e as rapazas e os adultos tamén, tiña que haber moitas máis EPAPUS, escola de educación permanente de adultos por todos os lados, por todos os barrios, por todas as aldeas. E despedímonos con 2 cousiñas. Vou permitirme repetir e volver a ler o poema que leron os nenos e nenas de Baralla, que explica dunha maneira poética, dunha maneira moi profunda, desde o meu punto de vista, que é o que nos pasa aos galegos, a moitos galegos neste momento, non? Son cega e quero que me expliques de que cor é unha bolboreta, como son as montañas, que se sente ao mirar o galeiro. Son cegos, son cegas os galegos e as galegas que non saben que son galegos, que teñen unha riqueza cultural, un tesouro herdado desde hai miles de anos, que foi a construción de miles e miles e millóns de persoas. Son cegos, son xorda, e quero que me expliques a que soa o vento, o ruxir dunha gota caendo, o rechío dun merlo.
como vamos a ser o que somos, como vamos ter personalidade, como vamos ser nós, se nin tan siquiera entendemos a nosa propia lingua, non entendemos os nosos antepasados, non collemos ese tesouro e o melloramos, e o facemos mellor, e pasámosllos á seguinte xeración. E por último, son eu, e quero que me expliques que significa nós. Isto non se pode entender se non hai cultura, se non hai formación, se non hai sensibilidade, se non hai paz, se non hai amor. Diso se trata. En Ponte nas Ondas tratamos hoxe en día, precisamente hoxe, en 9 localidades distintas, colexios galegos e portugueses, que todo o mundo saiba, que todo o mundo se dea conta, porque hai quen non o quere recoñecer, que somos un país, somos unha cultura, somos nenos, nenas, rapaces, rapazas, mestres, mestras, persoas que só queremos ser nós, e querémolo ser en paz e con xustiza. Moitas gracias a todo o mundo que participou, infinitas gracias ao Concello de Lugo, elexido democráticamente, e a Diputación Provincial por permitirnos estar aquí, por permitirnos axudarnos nestas clases. Nestas clases, estamos en clase, aínda que si son unhas clases diferentes. Moitas grazas a todos e agardemos vernos aquí outra vez o próximo ano. Despedímonos con unha estrela mundial, a voz da sempre presente Uxía, que nos trai unha cantiga especial para o día de hoxe. Disfrutémola hasta o ano que ven, que agardemos volver a estar aquí. Ata loguiño. Chao. Nas ondas do mar de Vigo emerxe unha loira vela, nos teus brazos o abrigo, na tua fronte unha estrela. Nos camiños da vida sementas mil amizades, vestir